Gracias.
Boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde. Faço cantigas com perícia. Faço cantigas com perícia. Sou a Liliana Oliveira e não vivo de malícia. Venho das terras do Minho abraçar o povo da Galícia. Ai, que tarde tão bonita! Ai, que tarde tão bonita! Improvisar são nossos planos. Dai uma salva de palmas, que brincar são meus planos. Entre o Minho e a Galícia, viva dois povos hermanos. Nós somos ditos fulanos, nós somos ditos fulanos, de vestido e de camisa. Agora uma salva de palmas e boa tarde para a Galiza. A tarde vai ser bonita, a tarde vai ser bonita. Tem meninos e meninas, umas palmas para as regueifeiras e umas palmas para os palha-rimas. Nas quadras fazemos rimas, nas quadras fazemos rimas. Ao defunto e à defunta, viva a arte da regueifa, que está mais viva que nunca. Como as desgarradas do Minho, como as desgarradas do Minho. Viva senhoras e senhores, dai uma salva de palmas também aos apresentadores. E agora queria pedir, atrás de nós estão os artistas, uma grande salva de palmas para todos os repentistas. Tenho outro ponto de vista. Vamos fazer união. Vimos das terras do Minho, concertina e acordeão. Agora recebei um abraço deste vosso amigo Simão. E agora canto uma que está bonita e charmosa. Dai palmas para a Liliana, que hoje veio de cor de rosa. Sou a pantera cor-de-rosa, sou a pantera cor-de-rosa. Improviso em duas partes, da rima fazendo prosa, para honrar as nossas artes. Também peço umas palminhas aqui para o Simão Marques. Nossos debates, estão abertos nossos debates. Sabemos também, sabeis, o Natal foi celebrado. Sabemos também, sabeis, mas aqui a prenda que me vais dar vai ser que é tempo de reis. Eu sei, vós também sabeis, punha-te a andar aos papéis para evitar fazeres birra. Tu escolhes se queres o ouro, o incenso ou a mirra. Dos reis gosto de falar, dos reis gosto de falar. História ninguém adivinha. Agora vós dai umas palmas, para o rei trouxe uma rainha. Ai, que fraca sorte minha! Ai, que fraca sorte minha! Vais dar saltos de canguru.
camelo e o camelo vai ser tu. Vamos procurar um menino, vamos procurar um menino. Não vais embora em jejum, esta malta está habituada. Dá um salto e catrapum. Ele é o José, eu a Maria, e menino podemos fazer um. Não tinha mal nenhuma, escolheste a hora e o dia. Tu queres que eu seja o José e tu a Virgem Maria. Então vamos fazer assim, que eu nunca diria tanto. Eu vou ser o teu José, oh Maria, só fazes pranto. E vou-te fazer uma criança que não é obra do Espírito Santo. Escusavas de mentir tanto, escusavas de mentir tanto, que hoje não te vou dar sossego para me fazer um menino. Hoje não te vou dar sossego, tens que pedir emprestado ferramenta a um galego. Barato, porque a dele em tempos era boa, agora só vira para o sapato. Nunca fui fala barato, nunca fui fala barato, e não vim para discutir, mas também Liliana é feio, diz para a Galiza mentir. À tarde passamos a Vigo, à tarde passamos a Vigo, a caminho de vir para aqui. Fizemos uma paragem e eu analisei e vi se ela de vestido é jeitosa, imagina aí de biquíni. O povo até se ri, o povo até se ri. Trazes boa ladainha, mas não parei ao vir para aqui, que era fraca a sorte minha, que o frio que faz cá constipava-me a passarinha. Olha a ideia que eu tinha, olha a ideia que eu tinha. Canto aqui sem demora, ao para cá estava frio e já era tarde a hora. Logo à noite está mais escuro, faço-te coceguinhas ao ir embora. E se eu atirar para fora, vai-te dizer o Simão, constipar a passarinha no inverno e no verão. Se ela começar a espirrar, eu dou-te uma injeção. Guimarães e Famalicão, Guimarães e Famalicão, é o nosso nobre cantinho. Agora acaba-se o tempo e vimos mais daqui a um bocadinho. Um abraço e um beijinho, improvisar a nossa lida. Por isso, com muito carinho, vais ouvir uma de seguida. A tua injeção não quero que ele tenha agulha partida. Improvisar a nossa vida, improvisar a nossa vida. Já me abriste o apetite, que orgulho vir à Galiza. Lancei eu o meu palpite, o meu coração está grato. Muitas graças pelo
para todos. Moi boa tarde, benvidos ao Templo da Regueifa. ¡Feliz 2026! Xúntasenos o Nadal, co Entroido e co cumpleanos de Paco que acabo de ver por aí. Paco, son 70. Verdad? Pois estas gafas son para de cerca. Imagínate que chegas a estar lonxe. ¡Felicidades! Imos te botar de menos aquí, Benvidos a Carballo. Agradecidísimos, Fran. Agradecidísimos. Quedamos con... Por certo, o dos puchos. Sí, Vale. isto ten unha explicación. Homenaxe. As cores de Liliana Oliveira da súa banda son o rosa e o azul, o rosa do amor e o azul da confianza, por iso saímos Aí así. está, azul confianza. Nunha alusión ao Entroido, pero se che parece, poñémonos Sí, serios que xa está agora, aí. podemos sacalo. E decía que agradecidísimos quedamos con Liliana Oliveira, con Simao Márquez, eles veñen de a Galicia do Sur ou Portugal do Norte, según o que iramos ver. Son cantadores ao desafío, cantadores á desgarrada, improvisadores de puro corazón miñoto. Eles acompañarán toda esta velada de quintos premios galegos da Regueifa e, se vos parece, pois dámoslles outro aplauso. ¡Bravo! Estades un pouco lonxe hoxe todos e todas. Despois de 5 anos, eu creo que a lección xa temos aprendida, pero, por se hai algún despistado ou algún novato ou novata, imos explicar o que é regueifa. Imos lembrar que é unha arte popular enraizada en Bergantiños, como imos ver esta noite, lume prendido tamén noutros puntos de Galicia. Pero en Carballo, querido público, o corazón late regueifa. Late regueifa, sí. Porque estamos no auténtico berce desta cultura que chegamos a remontar hasta a Idade Media e que séculos despois nos reúne aquí neste encontro organizado por La Voz de Galicia co apoio de Nauterra, Antes Calvo, do Concello de Carballo e da Xunta de Galicia. Saudadas quedan as autoridades. Falando de... Para, Patri. Que temos autoridades. Temos ao novo Evencio. Perdón, o novo alcalde. Porque o anterior Evencio está por aí tamén. Tamén. Está aí por está. aquí. O anterior alcalde, quería decir. Está Valentín García, que últimamente visita tanto Bergantiños que na miña casa, que somos 4, poñemos 5 pratos porque calquera día tamén nos ven de visita. Sería benvido. O malo é que cociño eu aí o deixo. Tamén o resto das autoridades. Todas quedan saudadas, en igualdade de condicións, e falando de regueifa, falando de regueifeiros, podedes ver que hoxe estamos magníficamente acompañados. Hoxe están no escenario os verdadeiros protagonistas desta noite, que son os regueifeiros e regueifeiras de Bergantiños, de toda Galicia está hoxe aquí reunida. Temos, pola parte das escolas, unha representación da Escola Semente de Compostela, que son Fran... Roy Souto García e Xoel Maneiro López. ¡Bravos! E pola banda da Escola de Regueifa de Carballo... Leo Salgado Ponte. Candela Alvarellos Rodríguez Navas. Sabela Nieto Ures. Xan Nieto Ures tamén. Marité García Castro. Amalia Rodríguez Seoane. Pedro Fernández Pichel. Celtia Vázquez García. Gael Ferreiro Puga. E María Bello Cambón. Porque hoxe vimos aquí a seguir construindo legado, talento mozo, que vai participar nunha fase de exhibición, que non é un concurso, é unha fase de exhibición, continuando cunhas voces que veñen, como dicíamos, moi de atrás. Se vos parece, iniciamos esta noite cantando ou facendo unha gloria para os vellos regueifeiros. Se vos parece, un aplauso na memoria de todos os que precederon a quen hoxe está aquí.
Regueifa pode ser un baile, un bolo de pan ou este xeito de improvisación oral que nos trae hoxe ata aquí. Sábeno ben os 14 regueifeiros e regueifeiras, todo un récord, nunca tantos e tantas fomos capaces de xuntar. Felicidades. Eso é porque sabíades que ibades estar aquí, non? Que xa ibades ter protagonismo desde o principio, non? Bueno, vamos a aplaudir primeiro. Algún e algunha é a primeira vez que veñen. Tratémolos ben. Ímonos presentar. Dende Vila de Cruces, Nuria Penas. Dende Burela, Cristian Gómez Mesa. Dende Vigo, Mani Braga. Dende Padrón, Xairo de Herbón. Dende Vigo tamén, Alba María. Dende Sofán, Carballo, Alberto Liñares. Mais de Vigo, Quique Estevez. Dende A Coruña, dende Portosín e un pouco tamén xa de Camariñas, Carme de Lonxe. Dende Malpica e Coristanco, Óscar García. Dende Gondomar, dende Vigo, Raízen, Crecente, Vieito, Lobariñas. Dende Carballo, Coristanco e Cabana, Jéssica Nantón. Dende Xornes, Antonio de Xornes. Dende Coristanco, Lupe Blanco. E dende Xornes tamén o gañador dos premios galegos da Regueifa do ano pasado, Suso de Xornes. Presentados quedan todos e todas. Toca regueifar xa, así, dende o minuto 1. En Carballo xa saben que temos un espazo para aprender. Están todos e todas convidados, esa escola de regueifa. Lupe Blanco está aquí. Podes ir levantando, creo. Como directora da Escola de Regueifa de Carballo, podes ir levantando. Tamén imos pedir que suba Manolo Maseda. Manolo Maseda para animar esta primeira parte, que, como dicíamos, moito traballa Manolo nestas citas. Non entra a concurso, é unha exhibición. E agora sí, pedimos que se acheguen, Fran, os rapaces da Escola de Semente e da Escola de Regueifa de Carballo. Todo mundo arriba, veña. Quedan na man de Lupe, de Maseda. Ímonos a poñer así nunha fila, quedades parecemos. en boas mans. Ímonos a poñer todos e todas. Bueno, para alguén dos que hai aquí é a primeira vez que se van a subir nun escenario, entón eu creo que o aplauso aínda debería ser moito máis grande. Creo que apaga o el. Están super nerviosas e nerviosos, pero fai un pouquiño, cando estaba o telón pechado, estaban dicindo que querían estar neste lado. Estaban dicindo que eles tamén querían competir, e en cambio os que compiten queríamos estar do outro lado. Pero non sei, cambiaron aquí as tornas. Bueno, o primeiro que imos a facer... Ui, temos por aí algo... É Manolo, que xa nos está avisando. Vale, o que imos a facer primeiro de todo é... Que vos parece se pensamos unha copla para presentarnos? Sí? Para dicir como nos chamamos e que a xente nos coñeza, non? E de dicir de onde somos, como nos chamamos, se nos gusta algo en concreto, non sei, o que queirades. Parecevos? Quen a ten? A ver, quen quere arrincar? Mi madre, Xan. Voume presentar agora e máis non me apures que non caio nin debaixo da auga. Eu chamome Xanures. Mais? Eu percorrín terra e mar, e o meu nome é Gael. Quero que sepades isto gusta, me ler en papel. Quen ten outra? A ver, Amalia. Veña, preséntate. Vou vos decir unha cousa. Son Amalia de Carballo, pero
pero o que máis me gusta regueifar en Carballo. Oh, moi ben. Veña, valle pasando o micro, a quen máis? Celtia. Vimos vos aquí cantar con tostadas e manteiga. Hoxe toca presentarse, o meu nome é Che Celtia. Moi ben. Agora vou presentarme. Perdón, A ver, outra vez, veña. Agora vou presentarme. Algúns chamame Leiño, sonche daqui de Carballo, son da rúa San Martiño. Moi boa. Moi ben. Ola, eu chamome Pedro. Este é o meu primeiro ano. Eu quero ser regueifeiro na escola de Carballo. Oh, que boa. Ai, eu estaba no campo, encontréme un boi, el preguntoume o nome, eu dixenlle que Roi. Moi ben. Mira que boa. Aquí estamos nós todos e todas, aquí neste escenario. Ai, eu chamome Xoel, non me mola o abecedario. A ver, aquí hai outra. Eu chamome María. Eu regueifar non regueifo, pero paso cho moi ben con todos os compañeiros. Moi ben, María. O meu nome é Candela, se me queredes chamar, e se non vos interesa, deixa de me regueifar. Moi boa. Moi boa tarde para todos, xa estamos aquí outro día. Eu son a repetidora, chámome Marité García. Voume presentar agora, son Sabela Rabuda. Está Xan axudándolle, que é seu irmán. Estou pensando. Está pensando. A ver. Voume presentar agora, son Sabela Rabuda. Eu non son muda. Dale, aí, un forte aplauso, A ver, que está pensando. Témola. A veña, vai. Veño cantar con xeito e coa palabra aguda. E coa palabra aguda. Moi ben. Moi boa copla. Sabela Rabuda. Coa palabra aguda. Vale, pois agora xa presentada toda esta xente, estes artistas todos xuntos aquí, que vos parece se vos poñemos unha proba? Están os vosos ordenadores xa acendidos? Sí? Vale, pois entón, Manolo, pareceche se vamos a utilizar unha melodía, vale? Mirade, vou vos a dicir as palabras para que vos vaiades pensando, sí? As palabras coas que temos que rimar son verdade e igualdade. Sí? Verdade e igualdade. Ide maquinando aí, mentras voulles explicar ao público que o imos a facer con unha melodía superchula, que ainda por riba, este ano pasado, sabedes que as letras galegas se dedicaron ás mellores pandereteiras, non? As nosas mestras pandereteiras, e unha delas foi Eva Castiñeira, de Muxía, que nos ensinou unha danza superchula que nós utilizamos para regueifar grazas aquí ao pai do meu compañeiro de Xairo, o grande Pinto de Herbón, que a popularizou moitísimo. É unha melodía moi fácil para a rapazada porque leva ese retrouso no medio que nos dá tempo a pensar, non? E é super divertida. Fostedes pensando xa un pouquiño? Vale, entón vai empezar Manolo aquí para que a xente, o público, vaya tamén arrincándose. Larai la la, lara la la la, la larai la la, lara la la la, larai la la, lara la la la, la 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 la. Vale, vale. Pero eu creo que o público pode facelo moito mellor, eh? Está por aí, non? Vai. Máis forte, a ver. 1, 2, 3. Larai la la, lara la la la, la larai la la, lara la la la, larai la la, lara la la la, la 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 la. Eu creo que agora sí, non? Os de atrás que? Tamén vos oio, un pouco. Suso, vexote calado aínda. A ver, a Suso tamén ten que cantar,
Veña, pois vai. Unha, veña, vai. 1, 2, 3. Larai la la, lara la la la, larai la la, lara la la la, larai la la, lara la la la, la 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 la. Para botar este xogo vou vos dicir a verdade. Temos moito que loitar e loitar pola igualdade. Larai la la, lara la la la, larai la la, lara la la la, larai la la, lara la la la, la la la. Vou a contarvos algo que é verdade. Miña nai loita pola igualdade. Aí está. Larai la la, lara la la la, larai la la, esa maica aí. Larai la la, lara la la la, la. Quero que sepades isto, que pra min é verdade. Hai lugares neste mundo nos que hai pouca igualdade. Larai la la, lara la la la, larai la la, lara la la la, larai la la, lara la la la. E seguimos loitando, loitando pola igualdade. Noutros lugares menten, aquí dicimos la verdade. Larai la la, lara la la la, larai la la, lara la la la, larai la la, lara la la la, la. antes eran outros tempos, non había igualdade. Agora isto cambiou e chevo a verdade. Boa! Larai la la, lara la la la, larai la la. Moi boa. Larai la la, lara la la la, la. Vou vos decir unha cousa que é verdade. Non en todos os sitios do mundo non hai sempre igualdade. Larai la la. Moi ben, Pedro. Larai la la. Témola. Larai la la, lara la la la, la. Eu digo unha cousa que é moita verdade, que é mellor que convivamos con moita máis igualdade. Larai la la, lara la la la, tela, sí. Larai la la, lara la la la, la. Cando queiras. 1, 2, 3. Digo vos que eu agora... Veña, non pasa nada, poquinho a pouco. Sale, seguro que sale. Digo vos que eu agora... Que sí, que nos dis agora e non estamos escoitando, veña. Que sí, que vos digo agora. Veña. Que a vai dicir agora, 2, 3. Larai la la, lara la la la, larai la la. Aí, animamos. Larai la la, animámolo. Ai, la. 1, 2, 3, vai. Aquí estamos todos hoxe. Isto non é mentira, é verdade. Aquí todos facemos todo, co dereito da igualdade. Larai la la, lara la la la, larai la la. Moi ben. Larai la la. Ai, la. Na escola da Regueifa dicimos sempre verdade. Aquí estamos todos xuntos cantando en igualdade. Larai la la, lara la la la, larai la la, lara la la la, larai la la, lara la la la, la. Luchamos pola... Luchamos pola igualdade, eso vai ser ao final. No, pero eso ao final de todo. Vou che decir unha cousa. Empeza aí. 1, 2, 3. Vou che decir unha cousa, luchamos pola verdade, pa que sempre haxa aquí moita igualdade. Larai la la, lara la la la, lara. Tocouche, señorita. Larai la la, lara la la la, la. Vou vos decir unha cousa
que é verdade. Eu son da escola de Bertoa. Eu... Outra vez. Larai, la, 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 la. Vale, pois venga, venga. Vouches decir unha cousa que é verdade. Son da escola do fogar e gústame a igualdade. La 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 la. Tocouche. O que non queira escoitar, que non tema a verdade. Iba ben, vai moi ben. O que non queira escoitar, que non tema a verdade. Se co feminismo forte hai verdade e igualdade. Oh, la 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 ai la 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 otra vez la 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 ai la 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 la. Bravo. Creo que ya hai que dar un forte aplauso a esta escola. Pasástelo ben? Sí. Bastante ben. Están dicindo que o pasaron bastante ben. Pois esta é a xente que ven atrás. Entón temos que seguila apoiando e animando e que sigan subíndose no palco e rejeifando moito pola vida por aí adiante. Sempre. Vale? Bravo! Sodes uns cracks. Claro que sí. Que verdadeira emoción ver estas novas remesas de improvisación oral, nada doados, subir a un escenario, ter un tema que non coñecen, ser capaz de rimar, ser capaz de improvisar, que teña un ritmo, que teña unha melodía, creo que merecen un novo aplauso, por favor. Acabaredes a noite ali. Xa vos lo digo eu. Non vos queda nada. Vai ser unha noite longa, xa avanzamos, porque hai máis regueifeiros que nunca. Rematada esta parte de exhibición que sempre ten un espazo aquí no Pazo da Cultura de Carballo, pois imos pasar xa ao concurso propiamente dito, pero se vos parece, para facer unha diferenciación, unha pausiña animada, a quen chamamos, Fran? Liliana e Simao, por favor, acompañádenos. Liliana e Simao, que ofrecerán unha nova peza para facer esta diferenciación. Aplauso para eles. Agora, quem quiser é só dançar e bater palminhas, porque a minha vida é uma festa e que o futuro desta juventude seja uma festa também a alegrar o seu povo. A minha vida é uma festa. Vamos lá. Essas palminhas. A minha vida é uma festa, o povo quer alegrar. A cantar, festa em festa, o importante é não parar. A minha vida é uma festa, pelo mundo a viajar. A cantar, festa em festa, viva a cultura popular. E essas palminhas, entre brindes e cantigas, as marchas e os malhões, são noites mal dormidas, a alegrar as multidões, com cânticas atrevidas, alegrando foliões. São 2 e 3 seguidas, viva as vossas tradições. Vamos lá! A minha vida é uma festa, o povo quer alegrar. A cantar, festa em festa, o importante é não parar. A minha vida é uma festa, pelo mundo a viajar. A cantar, festa em festa, viva a cultura popular. Ai, que tarde tão bonita, a minha ideia já frisa. Viemos nós domingo, palmas para a Galiza. Ai, que tarde tão bonita, a minha ideia já frisa. Nós viemos domingo, vai umas palmas para a Galiza. A minha vida é uma festa, o povo quer alegrar. A cantar, festa em festa, o importante é não parar. A minha vida é uma festa, pelo mundo a viajar. A cantar,
festa em festa, viva a cultura popular. Vá lá! Como é que é? A nossa vida é uma festa, a minha vida é uma festa, o povo quer alegar, a cantar de festa em festa, o importante é não parar. A minha vida é uma festa, pelo mundo a viajar, a cantar de festa em festa, viva a cultura popular. Uma tarde de improviso, hoje não vai faltar nada, entre a reggae e funk e a nossa desgarrada. Uma tarde especial, não nos vai faltar nada, entre a reggae e a nossa desgarrada. A minha vida é uma festa, o povo quer alegar, a cantar de festa em festa, o importante é não parar. A minha vida é uma festa, pelo mundo a viajar, a cantar de festa em festa, viva a cultura popular. Entre brindes e cantigas, as marchas e os malhões, são noites mal dormidas, a alegrar as multidões, com cântigas atrevidas, alegrando foliões. São 2 e 3 seguidas, palmas para as vossas tradições. A minha vida é uma festa, o povo quer alegar, a cantar de festa em festa, o importante é não parar. A minha vida é uma festa, pelo mundo a viajar, a cantar de festa em festa, viva a cultura popular. E já está, obrigada, divirtam-se. Até já. Aplauso, forte aplauso. Sí, hey, hola. Ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la. Hai que ser ben valente, vir aquí hoxe xulgar, non se expoñan demasiado, esta xente tira a dar. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Xurado, hasta ahora ben. Toca presentar a xente que vai... No, si deberíades de estar aliviados. Si dende o ano pasado non tendes todas as decisións vos. Home, ao final hai que chegar. Pero o público xa sabe que esas cartulinas... Esas cartulinas, onde están esas cartulinas? Levantemos as cartulinas! Vos volvedes ter a decisión final. Pero, ata que vos toque, alguén ten que facer unha criba. Esa criba vai na facer o xurado. E toca, precisamente, presentar ao xurado deste ano. Manolo Maseda, docente e activista da improvisación oral. Olalla Liñares, igualmente docente e traballadora pola Regueifa. Xosé María Varela, presidente da Fundación Eduardo Pondal, activo defensor, divulgador e promotor da Regueifa. Riqueza que temos aquí en Bergantiños. Domingo Blanco. E Ana Casais, técnica de cultura de Dumbría, traballadora incansable pola cultura local e a cultura popular. Non me digades que non é un alivio, non ter que decidir na final. Sí, non? E vos que? Ben, non? Contentos. Xa podes guardar as cartulinas. Total, eu son daltónico. Este ano, como dicíamos, vostedes volven a ter esa decisión final, pero ata lá queda moito concurso. Son 14 improvisadores e improvisadoras as que están aquí. E como dicíamos, vostedes terán que estar ben atentos porque ao final, entre as dúas últimas persoas, vostedes terán a última palabra. E agora sí, se che parece, Fran, temos que ir tamén preparando aqueles primeiros nomes para facer un sorteo por parellas. Mentres ti vas poñendo eses nomes aí, eu vou ir chamando para que se acheguen ao centro do escenario. Vou nos chamando eu, co teu permiso, Fran, Nuria Penas, Cristian Gómez Mesa, Mani Braga, Xairo Derbón, achegádevos adiante, por favor, Alba María,
Alberto Liñares, Quique Estévez, Carme de Lonxe, Óscar García Pombo, Bieito Lobariñas, Jessica Nantón, Antonio de Xornes, Lupe Blanco e Suso de Xornes. Temos unha imaxe histórica para a regueifa de Bergantiños e para a regueifa en Galicia. Patri, impresiona. Impresiona, efectivamente, todo un récord este ano. Agradecidísimos a todos por participar. E ademais, mira que foto, o sea, a estatura, o sea, ben. Todos quedaron... A ver, miramos tamén a estética, non nos vamos a engañar, que quede... Patri, ven un momento. Vou. Ponte ao lado de Alba María. Compartimos... moi ben. Xa me chego a ti agora, Fran. Xa me diredes onde como e cando. Que dades pa... Veña. Perdón. Dalle. 14 participantes. Eso mismo, veña. Vale. Imos facer 7 parellas. Cólleme o pucho. Como as imos formar? Bueno, pues, como sempre, por sorteo. Hai aquí un sombreiro, se che parece, que vayan sacando. Non, pedimos unha man inocente. Ai, é verdade. Unha man inocente. Unha man inocente, por favor. O primeiro que chega aquí. Veña. Tampouco... Veña, ou varias, non pasa nada. A ver, un de vos ten que sacar unha papeleta. Eu leo, entón vais a ir así a confección das parellas. Este primeiro co segundo, e ides vos colocando por parellas aí, naquel lado. O primeiro que saia será o que despois inicie a copla, vale? A ver, sen mirar unha... Espera, saca primeiro, un segundiño, a ver. A ver que di aquí. Xairo de Herbón, efectivamente. Xairo contra... A ver, Lupe Blanco. Xairo máis Lupe. Para un momento. Temos micros tamén para vos, A ver. para que o leades vos. A ver. Saca outro nome. Mani Braga. Mani Braga. Mani contra... A ver. Con. Deixa o micro, aí. Carme de Lonxe. Carme de Lonxe. Terceira parella, a ver. Óscar García. Óscar García, dame os papeles a min. Con... Dame estes papeliños. Así. Con, sen mirar. Nuria Penas. Mais Nuria Penas. Un segundo, este non vai para dentro, vale? Cuarta parella. Jessica Nantón. Jessica Nantón. Con... Non entendo que pon aquí. Aquí ao revés. Ao revés. Estaba do revés, vos tamén. Antonio de Xornes. Antonio de Xornes. Outra. Alba María. Alba María con... Alba María. Quinta parella. Bieito Lobariñas. Bieito Lobariñas. Alberto Liñares. Alberto Liñares. Para min, con... Quique Estévez. Quique Estévez. Entón, quedamos... Faltan... Suso de Xornes. Con... Suso... Con quen? Gracias. 1000 euros. Cristian Gómez. Con Cristian Gómez. Gracias, mans inocentes. Podedes vos sentar agora. Repasamos. Xairo con Lupe.
Mani con Carme, Óscar con Nuria, Jessica con Antonio, Alba María con Vieito, Alberto con Quique e Suso con Cristian. A ver, o xurado, vale, vai decidir as primeiras fases. Pero vamos a coñecer que é o que valorará, porque é importante que saibades que vai valorar. Valorará 10 cousas: tempo e axilidade, retranca, métrica, rima, vocabulario, uso da lingua, originalidade, posta en escena, discurso, afinación e musicalidade. Todo eso teno a regueifa. Bueno, temos as parellas e tocas a saber os temas. Unha vez coñecido o tema e postura, reguifarán 3 minutos. Temos bocina. Cando acaben esos 3 minutos sonará... Temos bocina. Aí está, temos 3 minutos, Vale, pois se che parece, comezamos. A primeira parella era Xairo e Lupe. Xairo e Lupe ao centro. E... Vou facer un inciso, vale? Nas eliminatorias non é que teña que desaparecer obrigatoriamente un de cada parella. Exactamente. Pode desaparecer unha parella inteira ou quedar unha parella inteira, vale? Valórase persoalmente. O xurado pois ten aí nun recipiente temas para controversia que elixe unha ao show e escoitamos a continuación que tema lle toca a esta parella. Porque non tiñades micro. Ai, tiñades micro. Bueno, pois deixo vos outros, sobran. Sí. Deixo vos un micro aquí. Deixo volo aberto, non faledes o que non debedes. Está apagado. Bueno, imos alá, ca primeira, sí. Na casa aínda vos quedan as últimas tabletas de turrón e queredes comer un pouco. O regueifeiro, o A, Xairo, tira máis polo turrón duro e o regueifeiro B, a regueifeira B, di que é mellor comer do brando. 3 minutiños, turrón brando, turrón duro. Comezaría Xairo de Herbón. Se vos parece, Xairo, cando queiras. A favor do duro, verdad? Eu comezo che agora. A mi xa non che aturo, mais sabedes ben de sobra porque eu prefiero duro. Eu non quería dicir que isto tenche moito aquel, mais falando do turrón eu cambiaba o papel. Non me cambia o papel porque non me dá la altura, ela prefiere cho blando, non lle dá dentadura. Está falando da altura, eso sí que ten cordura, mais vouche dicir algo co turrón e da gordura. Mira eu o que che dixo xa para que ti o aprendas, viríache ben o blando, mais se non che leva almendras. Tade tranquilos a xente, que isto ainda non se contou. Eu creio que aquí o Xairo este comeche dos dous. Eu mira o que che fajo, mira ti como é a pelea, vendo que vou contra ti, eu xa como do que sea. Pois xa che digo unha cousa, ai, non me dan vai pena, que che jardei un aquí de outro ano na alacena. Blando ou duro que sea, a min dácheme igual, aquí tedes o difereliges, aquí ta o de suchar. Coidadito co que dixo do dereito e do revés, este é do turrón do duro, pero é do AliExpress. Mira eu o que che dixo, éncheme de emoción, écheme llorai doblando cando vende Amazon. Non quería dicir, pero vamos de comer, se trata do turrón, eu xo compro na Royser. Co mal que che vai o turrón, amigiños, eu xo creo, co turrón blando cativo está eche de correos. Coidadito co rapaz, que o vou meter nun apuro,
vexo que nos vender bon, e turrón eche do duro. Mais díjoche unha cousa, eu agora xa me banco. Sei que por fora todo duro, mais por dentro touche blando. Ai, pois este estar hablando xa non lle vou facer caso. Puxastes yo do turrón, pero este vai ao gimnasio. Eu non che vou ao gimnasio, vedes este corpo escampo. Mira, temos bo turrón, temos che turrón do blanco. Mira, e eu para o rapaz, é listo como un berbello, mas para miralo ben, de lado xa non te vexo. Claro que ti non me ves, mira como é aquí. Non me ve la de lado porque yo tapo o nariz. Xa está. Xa está. Bravo. Trae o micro. Bravo a esos dous regueifeiros iniciais. Unha fermosa lección de improvisación. Empezamos forte. Empezamos ben. E continuamos para non perder ritmo. A parella número 2, Fran, quen era? Mani e Carme. Mani e Carme de lonxe. Mani comezaría a copla e seguiría Carme. Xurado, esa controversia, por favor. A ver, tedes que deseñar a campaña turística de Galicia. O regueifeiro A, Mani, considera que o mellor produto da comunidade é o de terra, mentres que a regueifeira B, Carme, que está, además ben moi a conto, sinala que o mellor está no produto do mar. Terra, mar. A cousa eche moi fácil, non vou ir de jalopín. A terneira mellor do mundo, a mijiña está en Lalín. Estou farta eu dos produtos, como se na nosa terra non hai outra cousa no mundo. Non te preocupes polo micro, que da miña pasa para a túa. Agora que me ven a cabeza esa tetilla de Arzúa. Ai, saíchesme ti moi quente, a ver se ven o corisco. De todo o mundo é sabido que o mellor é o marisco. Que carallo o marisco, non me veñas con fiascos. O mellor que hai en Galicia, sen duda algunha, son os churrascos. Saca dai o churrasco, que che vai dar moita sede. Ven a apañar os peixiños, toma douche esta rede. Ai, carallo, xa me cazaron. Hoxe botei aquí unha churri. Non te preocupes polo churrasco, que eu fago un acojonante chumichurri. Mira que che son mullere, e tamén serei moi guapa, pero a miña regueifeira dache me boa retranca. O que dis de guapa, nena, eche cousa verdadeira, que tajóns de agujas máis bonitos, máis gústame a min máis a tenreira. Iso eche ben moi fácil, no mar hai grandes baleas, e mulleres descaradas, fortes e boas regueifeiras. Atento todo o mundo, aquí todo o mundo escucha, que guapa saliches hoxe, mais olvidache a toalla da ducha. Pois falando de visual, xa te podías coidar, que no aquí no Teatro de Carballo hai que vir vestido como Fran. Ela mándame de todo, e eu aquí botándolle flores. Mirade que pendientes máis bonitos heredounos da Lola Flores. Os brincos sonche bonitos, falta xa ti o brilli brilli,
Fala co teu compañeiro que che deixe o gorro e non derives. Sabes que te dixo, nena? Eu hoxe estou aquí moi feliz. E xa que falamos de produtos de carne, encántame a codorniz. Non sei de que vas, meu mani, que ben pouco te coñezo. Falábamos de turismo, finxigámonos a eso. Aplauso para Mani, para Carme de lonxe. De momento levas este. Xa veremos. Pode ir rotando, Poden... seguramente. Sí, ese sombreiro pode ir rotando e rotamos tamén as parellas. A chamamos a número 3, que era... Óscar, Nuria... E Nuria. Óscar García Pombo e Nuria Penas. Comezaría, Óscar, esa copla, esa regueifa. Escoitan a continuación, pois ese tema que lle toca dende o xurado. Escollido ao show. Tedes unha marca en común e ides deseñar o logotipo. O regueifeiro A, Óscar, defende que é mellor facelo con intelixencia artificial. E a regueifeira A, Nuria, prefire apostar pola intelixencia natural, un deseñador ou deseñadora. Óscar, ese logotipo feito con intelixencia artificial e Nuria con intelixencia natural, un deseñador. Pero vamos a ver, Nuria, que contigo quero trato. Coa inteligencia artificial hecho un pouco máis barato. E che contar unha cousa, canto xa daqui a plaja, mellor a diseñadora que che bebe menos auga. Se me bebe menos auga, ponme ti atención, que o futuro está agora na computación. Ese futuro non é canto en verso, non é en prosa. Eso de esa malía é como a ensalada sosa. Hecho unha ensalada sosa, xa cho dixo de primeiro, a inteligencia artificial, hecho como este regueifeiro. Ai, digo vos unha cousa, como este regueifeiro, Óscar, amigo, coa IA, non te faz famoso en Facebook. Non me fajo famoso en Facebook, non che pareza moi mal, a única inteligencia é che a boa natural. Esa é a inteligencia, dixo e non está de chanza. Non vos vides que veu pa que hai aquí a súa lanza. Iba cho dicir así, non che me dá pereza, que me gusta de natural, pode ser a tua beleza. Miña beleza, amigos, canto aquí e ben me mana. A miña beleza, entón, Óscar, eche ben humana. Eso vou no dicir así, que che canto como un Kiko, se ven así se me ven pues xa está. Podo ser o logotipo. Pode ser o logotipo, o internet aquí anda tonto, mais debe andar algo lento, que te vexo algo borroso. Voucho dicir con xeito, porque é a miña verdad. Estou te vendo un 8 bis, non recibo 8K. Digo cho aquí entón, a humana ten esencia, para algunhas pantallas non lle chega a potencia. Eu tiña moita potencia, todo o mundo xa o comenta,
Tú no 2026, pero erache polos 90. Bravo, Nuria. Bravo, Óscar. Artificial. Bravo! Gracias aos dous. Continuamos coa parella número 4, Jéssica Nantón e Antonio de Xornes. Antonio de Xornes. Jéssica comezaría. O xurado busca tema. Xurado busca tema. Escoitamos do xurado ese tema, esa postura que debe interpretar cada un, que debe defender cada un. Concédenvos a posibilidade de ter un superpoder. É dicir, Jéssica, defende que o mellor sería poder falar cos animais, ese superpoder. E B, Antonio, cree que o mellor superpoder sería lerlle a mente ás persoas. Falar cos animais, lerlle a mente ás persoas. Cando queirades... Arre carallo pa vos, que a verdade algo requere. Peleei toda a vida, nunca lle alín a muller. E non lle ales a muller que pareces tipo duro. O millor é os animales falar como a ti co burro. Mas díjoche outra cousa, que Antonio ten sentido, porque desde que naceches a xicha xa teño lido. Vou volver a repetir, co animal teñolle cariño, pero pa ver as persoas prefiero ter os bacariños. Linlle o entendemento na terra donde eu nací, cando tiña 15 anos, enamorouse de min. Hai algo que non entendes, e non porque seas demonio, pero vas cos patróns dos animais eternamente San Antonio. Mas digoche outra cousa, que Antonio ten bo sentido. Esta é igual que as mulas, intenta matar o marido. Intento matar o marido, eu non vou estar calada, peso naceches en Xornes, pro San Antonio da Jolada. Antonio naciu en Xornes, non te quero equivocar, a vente vindo con xeito que a mi non me vas matar. A ti non te vou matar, e dixucho con cariño, prolendo a mente dos animais, pronto che chego San Martiño. Mas dixoche outra cousa, aquí a máis no outro lado, non caias encima de min, igual me deixas aplastado. E non te deixo aplastado, eso será a ti a min, pero ten cuidado, Antonio, que hai batida de jabalí. Pero, Jéssica, que che dixo? Non vou quitar a chaqueta, eu jabalís como a ti, xa os mato coa escopeta. Eu sigo cos animales, e sigo porque me peta, que non che vai a bala de volta ca tua humilde escopeta. Pero a min que me pasou, que esta vida é moi rara. Ela fala de jabalís, pero ela é unha vacara. Eu hoxe teño un cometido, que vou ser moi educada, por eso te chamo jabalí en vez de chamarte porca brava. Mas dijo vos... Gracias. Gracias. ¡Bravo! ¡Bravo! Jéssica, Antonio, regueifa de Bergantiños. Jéssica desa nova escola, desa nova xeración de regueifeiros que ven pisando moi forte. Continuamos, Fran. Quinta parella. Alba María
con Vieito, por favor. Lobariñas. Iniciaría Alba María. Rapaces. E o xurado terá Esa que quinta. buscar... Vais a chegar porque necesitas coitalo ben, vale? Eso. Os alimentos están carísimos e vós tedes unha horta. Que é Alba María, cree que hai que cultivala e así aforrar. E Vieito considera que sae máis á conta seguir comprando no supermercado. Tedes unha... Comezaría Alba María. 3 minutos. Hai que sementar palabras, digo e non o canto agora. Sementa Vieito na terra, xa vai sendo boa hora. Por favor, Alba querida, por favor, está calada. Moito mellor é comprar cerca da supermercada. Supermercada, xo digo, é mellor supermercado. Algo tes mercado ti, e será este xurado. Se queres ir traballar, de verdad eu xa me arrombo. De verdad, Alba María, non quero fodelo lombo. Ti és un pouco langrán, ven e sube no meu colo. Cando sementeu a horta, non me vaias o cébolo. Eu a abeixa non che vou, eu eso si que non turro. A ver si ti vas pensar que palabras son un burro. Dígoche unha cousiña, levo saia e non falda. Vieito pa quen é o burro, ai ben llévale a albarda. Esa copla que me botas foiche unha copla chula. Aquí tedes ao burro e aquí tedes a mula. Coidadiño unha cousiña, que o verbo non se perde. Aquí o pimento vermello e aquí o pimento verde. Eu prefiro ir ao mercado e desto xa me decato. Date conta, Alba María, sale moito máis barato. Salirá barato, neno, ai, e logo non merendas. Vai entón mercalo ti, as palabras a unha tenda. Non te preocupes por iso, e perdona que me meta. Eu a tenda levo cartos e non pago coa tarjeta. Un momento xa cho digo, vas pagar ahora nun cacho e ti vas sacar tarxeta, eu prefiro levar sacho. Direicho eu doutra maneira, ou do dereito ou do revés. Eu ali levo a tarjeta, se non vou ao Corte Inglés. Dígoche outra cousiña, vai indo polo camiño. Eu non son de Corte Inglés, do Corte de Bergantiños. Pois se eres de Bergantiños, cada quen pense o que queira. Eu falei do Corte Inglés, pero podes ir á feira. Vamos cultivalo todo, ponte ao lado de min. Eu cultivo a miña horta e que che dean a ti. Pois... Gracias, Vieito. Alba María e Vieito, moitas gracias. Seguinte parella, Alberto Liñares, Con Quique Estévez. Quique Estévez. Non vos coincidira xuntos aínda, non? Hai que usar, sí. Sí, non? Ajá. Comezaría por esta orde Liñares, que foi o que primeiro saíu, escoitamos ese tema do xurado. Debatedes sobre o método máis adecuado para sinalizar un accidente. O regueifeiro A, Liñares, considera que son mellor os triángulos de toda a vida. O regueifeiro B, Quique, defende que o mellor é a nova baliza, a V16. Comezaría Liñares.
Vou empezar agora e digo bolo de corazón. Na casilla podedes poñer un cero na que sea da afinación. Non falo de afinación, que por algo aquí se empeza, pa localizalo a mijo, a baliza na cabeza. A baliza na cabeza xa se lleve algo vello, eso non sirve pa nada, o triángulo vermello. O triángulo vermello, vouche decir nesta coda, ai, amigiño Alberto, iso xa pasou de moda. Dis que xa pasou de moda, o corazón malumea, se non tes pilas, cariño, a baliza non alumea. Tamén che digo outra cousa, nesta copla vou a 1000, vaite comprando a baliza, coida coa Guarda Civil. A Guardia Civil, amigo, eu conozo a decote, como a min é máis como a ti, sempre che andan co bigote. Non me fales do bigote, eu xe sei un pouco deso. Como fales máis do bigote, ao millar acabamos presos. Hoxe é che día de festa, a Guardia Civil está tranquila, mellor collemos un triángulo e a el damos unha tila. Vai comprándote a baliza, a verdad que xa vou un euro, ou se non vai preparando, hai aí 200 euros. Teño eu 200 euros e tamén a cousa dura. O triángulo val para sempre, pero a baliza caduca. Ai, a baliza caduca, nesta copla que do Pampo, vaite comprala aí abaixo, que están baratas no Alcampo. Non chai campo aquí, amigo. Sabe Dios o que lle vou dicir agora? Do direito e do revés, non sei que copla che botar, pero viñámolo pasar ben. Viñémolo pasar ben, eu xa che vou dicir de broma, se non tedes un Alcampo, pois abre a un Mercadona. Temos che un Mercadona, pero non dura pra vida. Si ti compras os triángulos, aí si que non hai peniña. Triángulos eu non os quero, e xa vou escribir con tiza, e se queres compañeiro vendoche unha baliza. Ai, la. Tempo. Gracias, Alberto Liñares. Gracias, Alberto. Gracias, Quique. Quique Esteves. Última parella desta primeira fase. Suso de Xornes e Cristian Gómez Mesa. Empezaría Suso pola orde na que saiu. Escoitamos ese tema do xurado. Pediu criptomonedas, Suso, outra vez? Non había criptomonedas, prepárate. Toca facer balance do apagón eléctrico vivido fai uns meses. Entonces, Suso di que foi un día máxico de desconexión e de contacto humano. E Cristian opina todo o contrario. Mais ben un día para esquecer e o non poder facer uso da electricidade máis da tecnoloxía. Comezaría Suso. Pois quedamos sin a luz, debiámolo merecer, case que nos veu moi ben, carallo, porra, que hai que ver. Quédache sen internet, eso a min dame cheme pena, voute aquí eu corregir, eu son Cristian de Burela. Non sei ni o que me dixo.
Vou no repetir outra vez. Non me estaba interesando, coño, de onde ti és. Isto é moi importante. Saca ti o periscopio, pois é isto do apagón, foi nefasto pos negocios. Por eso tate tranquilo, que non che pareza mal. Arregleime como puden, a taberna fun igual. Isto sí que é verdade, pois a ver que o que di. Está mellor ás escuras o señor Guardia Civil. Porque lle busquei o xeito, nin lle poño nin lle quito, como café non había, pois liaime cos chupito. Non te líes ti, amigo, que cho digo aquí de cote. Se te lías cos chupitos, saco eu aí o bigote. Párame un pouquiño, que esta cousa xa te mola, pero para ter un bigote tes que poñerte a cola. A cola eu xa me poño, e aquí eu estou trabado, pero veño postular bigote, hai aquí ata Carballo. Temos que perdonarlle hoxe, porque eu sinto moi ben. Ten a garganta jodida, a malo sentido tamén. Isto é aquí, amigo, te come este día. Vou eu aí a perdonarme, teño a gorxa ben jodida. Por eso tate tranquilo, que non che pareza mal, porque cantando comigo ibas quedar mal igual. Quedarei eu como queira e digo cheu deste día, mas non teñas a relantida e a vida a melodía. Ai, eu canto como queiras, no outro lado é máis aquí, porque levo nesto 40 anos e podo enseñar en ti. Eso sí que é verdade, que sabes un pouco desto. Vou pedir aí un aplauso pro maestro. Gracias. Bravos. No, tranquilos que ainda queda moitísima noite. Agora o xurado ten unha das súas primeiros momentos importantes. Como dicíamos, hai 14 persoas participando, terán que escoller 10. Xa escapa o xurado. Xa escapan, saen un momento, e se che parece, Fran, non perdemos ritmo. Pero repetimos. O xurado pode eliminar a unha parella inteira, a ningún membro dunha parella. Bueno, a calificación é individual, vale? Quero dicir que cando cheguen aquí, despois de deliberar, poderemos ver algunha das parellas outra vez participando. Teñen que elixir a 10 para a seguinte fase. E xa que estamos, Liliana e Simao. Liliana e Simao andan por aí. Liliana e Simao. Eles vannos a acompañar, aí veñen, nunha peciña mentras o xurado delibera. Aquí están. Aquí están os artistas. Un aplauso, por favor, para Liliana. ¡Bravos! Para Simao. Estábamos ensaiando. Ora, agora vamos a um dueto, que é um ritmo lá do nosso Minho, do nosso Portugal, que é o vira. Por isso vamos todos celebrar o amor à varanda. Pode ser, Simão? Vamos lá. Amor à varanda. Vamos virar. Anda, meu bem, anda, anda. Anda a ver quem te quer bem. Anda para a tua varanda. Vem-me namorar também. Anda, meu bem, anda, anda. Anda a ver quem te quer bem. Anda para a tua varanda. Vem-me namorar também. Minha flor tão delicada, que ao longe tu me avistas. Não fiques envergonhada quando o olho me piscas. Não sejas
sejas tão fanfarrão, nem igual aos demais. Não te dou meu coração sem te esforçares mais. Anda, meu bem, anda, anda, anda ver quem te quer bem. Anda para a tua varanda, vem-me namorar também. Anda, meu bem, anda, anda, anda ver quem te quer bem. Anda para a tua varanda, vem-me namorar também. Saí de casa para te ver, fiz um longo caminho, já fiz por merecer o quê? O teu doce beijinho. Não sejas tão convencido que eu desdenho com cautela, nem venhas todo atrevido seduzir-me à janela. Anda, meu bem, anda, anda, anda ver quem te quer bem. Anda para a tua varanda, vem-me namorar também. Anda, meu bem, anda, anda, anda ver quem te quer bem. Anda para a tua varanda, vem-me namorar também. Chega-te para mim, oh tão rica menina, vou repenicar-te sem fim. Assim, como faço a concertina. E eu já não fico encalhada, este homem é um pedaço. Deixa-me apaixonada, envolvida em seu abraço. Anda, meu bem, anda, anda, anda ver quem te quer bem. Anda para a tua varanda, vem-me namorar também. Anda, meu bem, anda, anda, anda ver quem te quer bem. Anda para a tua varanda, vem-me namorar também. Vira! E anda, meu bem, anda, anda, anda ver quem te quer bem. Anda para a tua varanda, vem-me namorar também. Anda, meu bem, anda, anda, anda ver quem te quer bem. Anda para a tua varanda, vem-me namorar também. Vem-me namorar também. Vem-me namorar também. Já está! Temos aqui uma nova versão do Vira. Mais uma vez temos a Galiza de mãos dadas com o Minho. O Vira lá dança-se, que é uma forma de uma valsa mais rápida um bocadinho, mas aqui tivemos uma adaptação. Isto é uma dança típica daqui? Sim, ok, gostei. Temos que fazer então no futuro uma versão entre o Vira Minhoto e esta dança típica da Galiza. Obrigada e umas palmas para os bailarinos. Liliana. Obrigada. Obrigado, Simao. Xurado. Xa temos o xurado de... Todo non, falta todo non, falta... Está chegando o último dos integrantes Falta dese Manolo. xurado. Manolo botouse non vai vir, Se vos botouse parece- fora. Botouse fora. Sí, dixo Non me que... extraña. Pedimos a todos os regueifeiros que se levanten para escoitar ese veredicto do xurado. Tardáchedesme en empezar a bailar. A ver, as cousas como son. O xurado, que ides decir? Bueno, os que siguen ou os que se Nos, quedan sentados? aquí o que nos mandedes. Bueno, vamos decir o nome dos que pasan. Decimos o nome dos que pasan, se vos parece. Vale. As persoas que non escoiten o seu nome poden volver a sentarse e as outras quedarían aquí para volver a conformar parellas. Os que non escoitedes o voso nome, dadevos por aludidos. Vai, Vai. Nuria Penas. Nuria Penas. Xairo de Rebón. Xairo. Alba María. Alba María.
Alberto Liñares. Alberto Liñares. Quique Estévez. Quique. Bieito Lobariñas. Bieito Lobariñas. Jessica Nantón. Jessica. Antonio de Xornes. Antonio de Xornes. Lupe Blanco. Lupe Blanco. E Suso de Xornes. Suso de Xornes. Poden sentarse os outros 4 regueifeiros. Grazas e parabéns ás persoas que se están sentando, que falábamos agora ao xurado, que é que aí arriba é todo moito máis difícil, ten moitísimo mérito subir aí arriba a regueifar, así que, de novo, un fortísimo aplauso para estas persoas que participaron hoxe aquí. Agora, continuando Ai, co fácil era unha pizarra, co fácil que era ter unha pizarra. Continuando co concurso, aquí temos os 14 nomes que participaban. Introduciremos aquí para confeccionar novamente as parellas os 10 nomes seleccionados. A ver, por orden. Nuria Pena. Nuria Penas, está por aí? Está sí. por aí. Non a topo. Non a topas. Non a topo. Aquí está, Aí, Nuria. Nuria aquí. Xairo. Sí, está. Xairo, deberías estar por aquí tamén. Antes estuveches, non? Sí, antes estabas aquí. E volves a estar. Alba María. Alba María, aquí está. Alberto Liñares. Aquí está. Quique Estévez. Pa adentro. Bieito, pa adentro. Jessica, pa adentro. Antonio. Lupe. Suso de Xornes. Parece que estamos no xulgado, ¿no? Decidindo quen entra pa... Suso de Xornes. Metéchelo. Sí, metín a Suso. Ah, vale. Entón, aquí temos 10 nomes. Agora necesitamos outras 2 mans inocentes. Vamos a ir confeccionando as parellas. 2 persoas, non miramos, vale? Primeiro extraes un nome. Pódelo ler. A ver. Vale, temos micro. Temos un micro por aquí. Temos un micro, que sexan eles. Queremos escoitar a vosa voz. Alba María. Alba María con forma parella con o micrófono. Quedades cos papéis vos, vale? Suso de Xornes. Suso de Xornes. Primeira parella, Alba María con Suso de Xornes. Empezan por este orden, Primeiro Alba María. Seguinte parella. Lupe Blanco. Lupe Blanco con... Que derrotismo. Bieito Lobariñas. Con Bieito Lobariñas. Outra máis. Xairo Derbón. Xairo Derbón. Xairo Derbón. Quique Estévez. Con Quique. Nuria Penas. Nuria Penas. Alberto Liñares. Con Alberto Liñares. O que son as cousas. Antonio de Xornes. Antonio de Xornes repite con... Pode haber revancha. Jessica Nantón. Jessica Nantón con Antonio de Xornes. Outra vez. Segunda parte. É o que ten o sorteo. A lotería non tocará 2 veces, nin a primeira, pero aquí... Vale, pois o método vai ser igual, vale? Parella a parella, chamamos a primeira, están conformadas as 5. Esa primeira parella era Alba e Suso de Xornes.
Comezaría Alba con un tema que lles vai a comentar agora o xurado. 3 minutos. 3 minutos igualmente. Hai tema outra vez. Hai moitos temas. Xurado. Ás portas do voso casamento queredes elixir destino para a lúa de mel. Alba tenlle medo a voar e di que o ideal sería ir a Benidorm. E Suso prefire algo máis exótico, así como as Maldivas. Comezaría Alba María. Alba María. 3 minutos. Agora que nos casamos, esperto dun soño azul, pa facer ben o amor, Suso hai que ir ao sur. Para Benidorm non vou, se a memoria non me falla, porque me meto na praia e non me colle a toalla. Non che collera está seco, e agora xa cho repito, eu bailar reggaeton e hai tú os pajaritos. Eu quero ir algo máis lonxe, igual ainda busco outra moza, polo menos teño unha cousa, vou onde non me conozan. Ai, todo mundo che sabe, digo eu que non che escoza, o mellor ti non me gustas e eu tamén busco outra moza. Por eso tate tranquila, por se ben non o sabías, si metes moito na cabeza, hai cambio dos 15 días. Tú cambiaros o que queiras, e o verbo xa non torzo, menos mal que aquí en Galiza ainda che existe o divorcio. Por eso quero ir a lonxe, saltando nun tema noutra, porque arrimo un palo con esta e pa aquí veño con outra. Tranquilo, ai meu Susiño, digo eu de corazón, a ti faltan ches e alas para voar ese avión. Por eso tate tranquila, dixo a miña maneira, non fai falta conocerte, xa te vin de solteira. Ai, non te preocupes só, dende o miño para o sil, eu se vou para Benidorm para meu guardia civil. E se non faz outras cousas, camen casi me tanto me ten, arrimaste e betanzos que pa ti che ben. Ai, digoche unha cousa, non vou cantarche un solo, eu serei a tua pataca, ti non és o meu repolo. Por eso tate tranquila, non sabe lo que pasou, que teño unha manía, eu moita horta non vou. Tú irás pouquiño a horta, vou cho cantar eu ben alto, fago medrar as cébolas na terra, no mar e o asfalto. Ai, vas ter un problemiña, non me quería enfadar, si queres tanta hortaliza, a la de ter que sulfatar. Sulfato cho que queiras, Susiño abaixo camiña, tú poderás beber uvas, eu son de podar a viña. Da que le vaite podando, que cho vou dicir arreu, non hai problema ningún, o viño só bebo eu. Non beberás ti o viño, digo cho con moito amor, vaite ti para as Maldivas, eu voume pa Benidorm. As Maldivas. Gracias. As Maldivas. Alba María. As Maldivas que non as Alba Malvinas. María. Seguinte parella. Seguinte parella. Número 2 eran Teño as desordenadas. Lupe Blanco Lupe Vieito. e Vieito Lobariñas. Iniciaría Lupe Blanco esa controversia. Xurado, pode ir sacando tema. Sodes unha comisión de festas
e andades preparando o programa. Lupe cree que é mellor traer unha orquesta. E Bieito considera que o mellor é apostar por unha discoteca móvil ou un DJ. Lupe, orquesta, Bieito, discoteca móvil ou DJ. Comezamos. Comeza Lupe, 3 minutos. Vamos comezar a laboria que eu agora ben o creo. Para as festas do San Xoán podemos traer a trébol. Por Dios, Lai Lupe querida, vou encender o telemóvil, ser eu o responsable de unha discoteca móvil. Eu tamén o estou pensando, dicilo é de lei. Mirándoche ben pa pinta, non pareces un DJ. Ai, contrátame unha orquesta. Ai, Lupe, por favor, che pido que cando veñen estes outros, ai, fanme moito ruido. Eu contrato cho que queiras, trai o que che dé a gana, pero dixo a do xurado, non me cambie o programa. Pois non che cambio o programa, elles de dar unha tunda, xa sabedes, disco móvil, e en adiante chunda, chunda. Tabo eu pensando agora, dicilo que se vexa, vou traer a panorama, roubamos a arboleda. Con estes ritmos de agora, aínda que ninguén o crea, esta noite, meus amigos, non durme ninguén na aldea. Tá pensando Lavariñas, que eu agora ben o creo, se nos trae o Tangana ou este é máis de Quevedo. A verdad, pensando ben, non quero meter a pata, millor esa discoteca que nos sae máis barata. Traemos a panorama que agora non se discute, o único que facedes vos é poñelo autotune. Por favor, a panorama, ai Lupiña, non me fodas, mira que agora a orquesta, iso xa non está de moda. Como non vai tar de moda, iso é unha barbaridade. Enchufan ali as cousas e funcionan en playback. Pois funcionan en playback, sobre eso eu che direi, inde máis fácil o meu, solo levai un DJ. Traemos nos unha orquesta, e xo dixo e non me canso, cando dean o intermedio salimos nos no descanso. E facémoslle un baile, en eso eu non me mido, o prefiero moito máis que rachar os meus oídos. Estaba sentindo este home cantando con alegría, empezou con 2 DJs, agora xa se veu arriba. Chamarei o carromato porque son che xente noble, polo menos bailaremos ai Lupiña un paso doble. Gracias, Vieito, gracias, Lupe. Gracias. Continuamos. Terceira parella, Xairo de Herbón e Quique Estévez. Comezaría Xairo. Xurado, saque tema. Tedes a medias un restaurante. Xairo cree que hai que permitir a entrada de animais. De animais. De 4 patas. E Quique considera que os animais non teñen cabida no local. Moi ben, comezaría Xairo. Temos que deixar os bichos, non te mate o estramonio. Se os animais non nos entran, non me pode entrar o socio. Non entran os animais, nin por trás nin por diante, pa que van entrar amigos, esa ladras ti bastante. Vedes que este non nos quere, debelle dar o tremor, non llevan os animales, vai vestido de casador.
e non é de casador. Vouche dar eu a paliza que este gorro compañeiro compreu ali na Suiza. Eu non sei se o compraches, eso é o que hai que ver. Hecho un animal mal vestido, ai amigo, pagas por el. Eu non quero os animais, e agora son cisterna que outro día entrou un e mordeuche nunha perna. Ai, este engañou, se ves a cousa é a teima. Non me mordeu na en un lado, mordeume na entreperna. Mordeuche na entreperna, meu querido camarada. O que pasa que na entreperna, ai, non atopa nada. Mais ai, ti te lo jodido, vese que xa estás en babia. Hoxe non che caeu ben, mordeume e pegoume a rabia. Pero isto é un restaurante, non me sesas ordinario. Se queres ti amigo Xairo, monta un veterinario. Eu deixo pasar os cans, son cheu estrafalario. Ordinario non che son máis ben extraordinario. Pero deixas ti os cans, e aquí eu xa te raño. Podo ser un jatiño, ai, coidado que te araño. Este tipo é moi fino, xa vedes que xa lla pela. Eu deixo entrar os cans, pero ti deixas as cadelas. Ai, eu deixo as cadelas, e desculpa que che diga, se deixas entrar os cans, van nos jode la comida. Entraronlle as cadelas, e machote e bufarrado, pero o día que entraron volveuse vegetariano. Eu volvome como queiras, e xo dixo a tía Carme, que queres meu xairiño? Ai, aquí non como carne. Claro que non comes carne, mira ti que o dice. A min póñenme plato de bijo, xa che como que sea. Este quere deixar entrar todo como aos orcos, pero pa animal xa temos. Hai aquí a un grande porco. Bravos. Xairo, Quique. Moitísimas gracias. Continuamos coa seguinte parella. Era a de Nuria Penas e Alberto Liñares. Cuarta parella, Nuria. Comezaría Nuria. Escoitamos ese tema. Oxe, a cousa vai de casamentos. Acabades de casar, A e B. Non sabíamos, non? Non sabemos se ides coincidir con Alba e Suso en Benidorm, pero Nuria quere que vaiades cos seus pais, sogros, por tanto, de Alberto. Perdón, que vaiades non, que vivades, que vivades. Que vaiades non. Nuria quere que vivades cos seus pais, cos sogros de Alberto, e Alberto di que é mellor vivir en casa propia sen uns sogros polo medio. Comezaría Nuria. Hei che dicir unha cousa, non cho canto eu demais. Ven vivir e ti con nos, co xojas o tu te co pai. Quedeime desconcertado e teño moito de que alegrar. Cando cheguei hoxe aquí non pensaba de casar. Non pensaba eu tampouco, canto cho con moito tino, mais tocoume compañeiro, a pena é que foi contigo. Non che foi moita pena, vemos ter un neno no colo, pero xa che digo, ai Nuria, é mellor que vivamos solos. Eu non quero a soidade, canto cho aquí pra ti. É mellor que este meus pais pra facer e ai por min. Non sei de que me falas, eu tamén fago por ti. Vivimos ti e máis eu, alumiñamos mamin.
Eu non sei tampouco, amigo, non che entendo a indirecta, mas cuidado co meu pai, que che ten 5 escopetas. Non me gusta esa cousa, non me gusta, non me peta. 5 ser son che moitas, a min chegame unha completa. Quero vivir cos meus pais, canto cho eu a bofete, non miras meu amigo como está o alquiler. Non teñas problema deso, e digucho de corazón. Vivimos no noso piso e miramos xuntos a televisión. Non sabía, compañeiros, canto aquí e xa me peja, que hoxe viña a casar e co propio Amancio Ortega. Voucho decir, miña rula, eu son che de lealtade. Eu son Alberto Liñares, teño moitas propiedades. Tenche moitas propiedades, o chaval tenche lentellas, pois estes, amigo, disfruta e vas coidar ti só delas. Eso sí que non me gusta, e vimos pra casar. Podemos ir os dous xuntos, agora imos che falar. Falaremos o que queiras, falaremos aí no pozo, mais amigos cando poida, e eu busco outro mozo. Xa podes buscar agora, co que non busca non para. Estamos os dous xuntos, así non molesta a cama. Non che molesta a cama, digo cho aquí a cantar, a cama non che molesta, moito non a vas usar. Eu non sei o que hei facer, agora que imos casar. Fun hoxe ao Corte Inglés para a cama comprar. Ti fuches... Moitísimas gracias, Nuria, Alberto, e finalmente quinta parella era Antonio de Xornes e Jessica Nantón. Un aplauso, por favor. Jessica. Comezaría Antonio, vale? Fainos un favor. Queremos unha exhibición. Ver esa camiseta. Aí estás ti. Orgullo regueifeiro. Os pendientes. A ver, porque facía frío que senón seguramente xa saliría con ela, pero queremos orgullo regueifeiro. Orgullo regueifeiro. Bueno, aí estamos. Ben, ¿no? Había que enseñala. Antonio sería o primeiro, escoitamos ese tema. Andades a reflexionar sobre as relacións humanas. Antonio defende o uso das redes sociais. Relacións virtuais, polo tanto, Antonio. E Jessica considera que o mellor é o de sempre, atoparse nas tabernas. Gústame ben este tema. Non te vou tratar doste, porque Antonio agora liga a través de internet. Antonio moito non ligaba, que naciu nas cavernas. O internet fallache moito de sempre nas tabernas. Teño un problema grande, pedillo ao Padre Eterno, non dou sacados ligles, ai, aí do meu teléfono. Pasa calos liges, non cho dixo aquí agora. Protas que ter internet, eso non vai ca túa moda. Como teño tantos ligues, aquí a máis noutro lado, como ahora non dou abasto, deixei esta de lado. O meu son as tabernas, cali entran as toscans,
Pero miro algunha noite a Antonio non li fans. Mais digo vos outras cousas que a min non me dá igual, porque a parte das mulleres eu manejo capital. O capital non é pa tiralo, é de min non te ris. O internet tes que pagalo, na taberna é gratis. Eso sí que é verdad, que eu nacín en Puente Ceso. Se non me separo dela, non me deixaba un peso. Ele é da época do Badu, non sei se vos acordades, pero eu na taberna hasta lijo cos cobardes. Pero por internet, porque a min dácheme igual, dime que teñen casas e ademais capital. O internet ten unha de boas, que non lleven o aparato, pero pasache coma na taberna, nin ali che fan caso. Mas non teño problema, non vou a pegar un brinco, que non son de 60 anos, todas teñen 25. Ai, o brinco non o pejas, dijo chu con calidad, non pode romper a cadera o home da terceira edad. Mas digoche outra cousa, porque Dios me dou así, canto me farte delas, ai, despois volvo pronda a ti. Qué bonito. Qué bonito é o amor. Gracias, Antonio. Gracias, Antonio. Vaya temazo. Vaya temazo. Pois sí, Fran, vaya temazo. Téndelo, complicado, xurado. Pois sí, porque Está difícil. agora hai que pasar de 10 a 6 nomes, vale? Volve a ser unha votación individual. Poden ser dúas persoas da mesma parella, poden ser ningunha de unha parella, como dicimos, votación individual. E falando de regueifa, porque hoxe estamos falando de regueifa, Hoxe empezamos raro, ti máis eu. o empezamos raro, Empezamos distinto. sí, distinto, porque Estábamos entrando no 2026, entramos no 2026, entramos, bueno, había demasiada xente encima do Tímidos. escenario, non queríamos... vamos pedir a colaboración. Tendes Sí. pandeiretas por aí ou algo? Home, Imos pedir colaboración, porque antes Lupe falaba dunha melodía que lle debemos a unha muxía vouche Eva deixar un micro Castiñeira. e xa vas faz o que podes. Temos, falaba antes Lupe, que se pode achegar tamén, imos lle pedir a colaboración con ese instrumento. Falaba antes, Lupe, desa melodía que empregan moito polo sur, Pinto de Herbón, Luís o Caruncho, unha melodía que lle debemos a unha muxía, Eva Castiñeira, homenaxeada nestas letras galegas, e necesitamos un pouquiño, mentres este xurado delibera, que nos marquen o ritmo con ese... Como era? Ai... Ai la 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 ai la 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 ai la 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 ai la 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 la. Outro ano máis, señores, vimos aquí regueifar. Eu non sei pa que me meto, xa me cheja a presentar. Ai la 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 ai la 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 ai la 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 ai la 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 la. Traballiño que collemos porque sí e porque non. Pero mira como estamos coa mellor improvisación. Ai la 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 ai la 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 ai la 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 ai la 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 la. Eu pensaba que era un parche que sería pasaxeiro, que abondaba con 2 anos, pero con hai o terceiro. Ai la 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 ai la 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 ai la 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 ai la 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 la. 5 anos de concurso que facemos con ledicia. O motivo é bonito, sermos unha gran familia. Ai la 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 ai la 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 ai la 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 ai
vida a regueifa que xa ampliou formato, pasou a documental e en breve ao teatro. Ai la la, ai la la, ai la la, la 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 la, ai la la, la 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 la, ai la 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 la. Moitas gracias a Touriñán por querer visibilizar e a todos os presentes, moitas gracias por estar. Ai la la, la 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 la, ai la la, la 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 la, ai la la, la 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 la, ai la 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 la. Vou vos dar a benvida, vou ser bo anfitrión. Grazas a todos por virdes encher este pabillón. Ai la la, la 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 la, ai la la, la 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 la, ai la la, la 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 la, ai la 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 la. Moitas risas no público pleno de colaboración, máis difícil será logo cando erjan o cartón. Ai la la, la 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 la, ai la la, la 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 la, ai la la, la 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 la, ai la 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 la. Na edición anterior fixen uns chistes de Trump, agora despois dun ano do Democracia me fan. Ai la la, la la, ai la la, la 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 la, ai la la, la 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 la, ai la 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 la. Agora durmo con traxe, quero estar preparado por se chegan os marines que me pillen tuneado. Ai la la, la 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 la, ai la la, la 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 la, ai la la, la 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 la, ai la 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 la. Ai, Franciño, meu amigo, deberías ir parando. Querían baixar o tempo e nos aquí enredando. Ai la la, la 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 la, ai la la, la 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 la, ai la la, la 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 la, ai la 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 la. E se ti falas do traxe xa o dixo e non alargo. Xa estás máis que preparado para que che suban o cargo. Ai la la, la la la, ai la la, la la la, ai la la, la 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 la, ai la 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 la. Pido vos un forte aplauso pa esta regueifa completa, pa edición do ano que ven non len as coplas da carpeta. La la la, la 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 la, la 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 la, ai la la, la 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 la. Bueno, despois deste intento de regueifa, polo menos, intento. Pero medimos moi ben os tempos, biches, xusto acaba de chegar o xurado. Foi perfecto porque acaba de entrar o xurado que nos transmite agora esa decisión. Como dicíamos, teñen que pasar a seis persoas, vale? Pedimos a todos que se levanten. Levantades vos, por favor. Pedímolo, por favor. Estirad as pernas, un pouco, podes estirar. Despois bailamos outro pouco. Poñedevos aí en fila. Xurado, temos unha decisión tomada. Foi complicado, entendo. Hubo moitos berros. Escoitaba eu o barullo aí fora. Non chegache desas mans. Pouco lle faltou. Quen vai ser o portavoz? O encargado ou encargada de dar boas ou malas novas, depende a que lle toque. É dificilísimo. O nivel está de notable para arriba. Todas as persoas que estás agora mesmo aí en riba. Parabéns, de verdade. Aplauso, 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 aplauso. Iso. Primeiro nome, Suso de Xornes. Paso adiante. Perdón. Os que se quedan, os que se van. O nome é de quen se quedou... Vale, Suso. Os que se quedan. Respira, pasa para diante. Ou quédate aí, Lupe Blanco. Suso, Lupe... Antonio de Xornes. Antonio... Jessica Nantón. Jessica... Alba María. Alba María...
E Xairo de Rebón. Xairo. Vale, pois estas persoas que escoitaron o seu nome den un paso adiante e volvemos a facer o mecanismo. Temos 6 persoas, vale, necesitamos 3 parellas. Imos introducir neste chapeu pois os 6 nomes que temos aquí. Lupe, pa dentro. Xairo. Alba María. Complicado. Uy, de verdad, ¿eh? ¿Dónde está Pizarra? Jessica está. A Jessica, sí. Atopella Jessica. Van 4, quedannos 2. Suso. Para adentro. Suso estaba, ¿no? Sí. Sí. Y necesitaríamos... Faltame por aquí. Antonio, ¿no? Antonio de Xornes, efectivamente. 6, a ver. Conta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Efectivamente, os demais desbótanse. 2 novas mans inocentes para conformar 3 parellas, por favor. Poñolle o micrófono, se vos parece. A ver, elixides e mirar. Quen queira ir de primeiro, poñete o micro, veña. Poño vos o micro. Suso de Xornes. Suso de Xornes. Suso con... Alba María. Alba María. Suso e Alba María, primeira parella. Miramos. Jessica Nantón. Jessica. Lupe Blanco. Con Lupe. Outra. Por sacar o orde de comezo. Sacar o porque... orde. Antonio de Xornes. Antonio de Xornes con... Saca o leo en alto. Con... Y el número premiado de la lotería, Xairo de Rebón. Xairo de Rebón. Moi ben, poñedelos aquí. Moitas gracias. Por esas mans inocentes, o mecanismo é o mesmo. Primeira parella, Suso e Alba. Comezaría Suso. Escoitamos, por favor, un deses temas. Micrófonos, sí. Vale. Calquer día marcho cos micros pa casa, Ostras. Ui, escoito xo xurado. Sacou o tema e dixo xurado, ostras, doiulle. A ver, sodes dúas das persoas afortunadas co gordo de Villamanín, non sei se vos soa o caso. E o regueifeiro A, decir Suso, di que hai que renunciar a unha parte do premio para non acabar indo a xuizo, renunciamos a unha parte do premio. E Alba defende que o erro foi da comisión e, polo tanto, aquí non se renuncia a nada, cobramos o premio. Renunciamos, cobramos. Comezaría Suso. Quero dicilo moi claro, porque eu nacín decente, eu non renuncio ao premio para que o cobre esta xente. Canto eu xa unha cousa, lotería na canción. Antes de darme o micro, tedes que pulsalo. Por eso tate tranquila que eu entendo o labore. O micro non vai a longe, pero ti ainda estás peore. Cántame, amigo Suso, con auga de fonte fría. O cantar aquí contigo xa tocou a lotería. Pero mira que hai ter cara, non sei cade de pasar. Andan vendendo papeletas, os décimos sin comprar. E compraron estes décimos
Digo, eu xa non olvido, eu quería este gordo que quedou ben repartido. Repartido ben quedou, que non yo digo na man, quedouche moi repartido cando te o meteche na man, claro. Digo que sen ese gordo quedamos en un pataco, eu prefiro cheo gordo, se queres queda co fraco. Eu ben sei o que pasou, que non vivo na inopia, ao final como vos colleron, repartistes que a parroquia. Tes que repartir susiño, non me preguntes a min, nos quedaremos los ricos e foda viña manín. Pero ti tes un problema, no digo de carallada, can que se é millonaria, sigue sin entrarte de nada. Ya non me entero moitas cousas, dígote con inocencia, serei pobriña en cartos, máis rica de inteligencia. Temen é desgracia miña, desta boria vou moi farto, antes tiña de muller e agora teño a polo carto. Vamos casarnos agora, e susiño xa sentencio, antes de casar contigo eu prefiro a Evencio. Evencio digo unha cousa, que non vai salir de Valte, tan che facen de pelota, agora non é alcalde. Non pasa nada, amigo, non che canto con aquel, non quero a lotería, mellor caso co Daniel. Ai, Daniel é abogado, a máis medio trapalleiro, o motico lle de vena, bardeitinha e peteixeiro. Non te preocupes. Gracias. Bravos. Graciñas, Suso e Alba. Continuamos coa parella 2. Jessica Nantón e Lupe Blanco. Jessica e Lupe, por favor. Un paso adiante. Comezaría Jessica. One step beyond. A ver o tema. Xurado, cando que irades. O mapa de aeroportos de Galicia está en redefinición. Jessica considera que é mellor que sigamos tendo 3 aeroportos, pero Lupe cree que sería mellor unificar todo nun só. Vale. Comezaría Jessica Nantón. 3 minutiños. O tema dos aeroportos é como a calidade, vale a pena ter moitos pa ter máis diversidade. Pois agora teño un sono, digo aquí a rejeifeira, había que ter un e plantalo na rabadeira. Plantalo na rabadeira, eso sí que non é pa tanto, peso planto na miña tamén é de Coristanco. Ti defendes o ter moitos, agora doume de conta, eu prefiro ben ali co aire de Santa Comba. Co aire de Santa Comba, Inés nunha colla, se non podes aterrizar, has de vir a la da colla. E pensade unha cousa, que non é cousa calquera, había de dar justo Carballo con lanzaderas. Eu digo unha cousa, como se en Santa Comba prosutes en Carballo, o avión xa se desmonta. Non vayas por ese lado, que isto sí que ben o creo, tá mellor na rabadeira para cruzar o océano. O océano de Santa Comba, ai a cousa tá moi dura, pa puñelo aeroporto Lupe estudia na cultura. Confundicheste un pouco, dicilo xo requere, o océano de Santa Comba é o embalse de Santa Irene. Vou dicilo agora que eu deso non me canso, hasta donde eu sei Santa Irene de Vimianxo. Tiño eu pensado agora, mas xo dixo e non tou morto, creo que aquí ese tema era che dos aeroportos.
Non me cambie la boria, que cho dixo a de tres. Necesitamos máis aeroportos como a tren se aves. Ai, aves non sei se salen. Mira, dixo a tal hora, habías de dar justo puñerte de controladora. A controlar leva a mi idea, pero eso non o sei. Pero habendo 3 aeroportos, un o seu nombre non é. Mira, tío do aeroporto, xo dixo ben neste lado, sería na Rabadeira e sería Castelao. A muller ten un problema que o vexa quen queira. Eu quero 3 aeroportos, leva un pa Rabadeira. Quero ter un aeroporto, que eso non nos chega ao conto, porque mira que os gallegos tiran todos cara ao porto. Gracias, Jessica, Lupe. Aeroporto, eu vexo, aeroporto da Miñata, Sí. a Rabadeira, eu vexo. Última parella, Fran, Antonio de Chornes. Antonio e Xairo, por favor. E Xairo de Herbón. Antonio e Xairo, esta última parella da noite, comezaría... Vai. Comezaría Antonio. Buf. Antonio, ti és favorable ao nudismo nas praias. En pelotas. Estou de acordo contigo. E Xairo considera que é mellor ir un pouco tapadiño. Comezaría Antonio. Pois xa o vou a decir, nin o pido por favor. Este tema sí que me gustou, que eu non uso bañadores. Ese que el xa non o xura. Mira, eche cousa cruda, xa che empezou con nudismo, leva a cabeza desnuda. Eso sí que é verdad, non yo discuta ninguén, pero tipan bañadores largos, que máis que osos non ten. Veuche ben a ti o tema, e eu xa che dou a corda, pois se quedas en pelotas, a barriga faiche sombra. A barriga é moi boa, ti tes moi pouca vista, pero faille sombra ao paxaro, ai na playa de nudista. Este non che vai ali, porque che xojo pilla, ese se deita cara abaixo, espeta como a sombrilla. Este barriga non ten, é un asunto moi raro, por daura ainda un rapaz novo e tampouco tan paxaro. Eu mira o que che dixo, son che novo e aguerrido, se vou a playa nudista non te a muller a tiro. Eu pasei por ali, o mundo sabe o que fai, eu xa pasei por Arbón e dademo praia, ai. Ti pasaches por Herbón, mais xa non che teño fallo, ándame a modo Antonio, é a primeira vez en Carballo. Primeira vez en Carballo, mira como te comportas, sachando nos pimentos, ti andabas de pelotas. Mira este home fino, nun momento
eu xa o rompo, que ven a da leira cando non dobla o lombo. El que poña bañador, non sei por que me empeño. El que poña bañadores, por daura ainda un neno. Gracias. Antonio, Xairo. Gracias, Antonio, Xairo. Pois momento Xurado, crucial agora para... non mellora, verdad, co tempo, non vai a mellor, non é máis fácil, non? Non é máis fácil. Agora o xurado destas 3 parellas terá que dar 3 únicos nomes, vale? Non podemos sacar xa as cartulinas, non? Non, 3 únicos nomes. Esta é a vosa última decisión. E despois esos 3 regueifeiros interpretarán unhas coplas individuais para finalmente quedar en 2 persoas, vale? Non sei se precisades salir ou non. Si o precisan máis que nunca. E Fran, a quen chamamos? Que vos parece? Liliana Simao. Liliana e Simao, non sei se andan por aí. Liliana e Simao. Liliana e Simao, os nosos convidados portugueses de hoxe, Corazón Miñoto. Bueno, despois é individual, será individual. Sí, aquí están. Liliana e Simao, un aplauso para eles mentres o xurado delibera. Muchas gracias. O xurado vai notar máis que complica. Agora é a última canção desta tarde e eu gostava de saber se posso contar com a vossa ajuda, sim ou não? Então, a Galiza e o Minho estão de mãos dadas, verdade? Então, agora vou convidar-vos a vir ao Minho quando vocês quiserem. A nossa Lupe Blanco já lá esteve e agora todos estão convidados a vir lá. E agora vão cantar comigo, pode ser? É assim, só tem que fazer ei e ho, assim. E viva o Minho, ei, e viva o Minho, oh. Outra vez. E viva o Minho. Ei. E viva o Minho. Oh. É fácil. E viva o Minho. E viva o Minho. E viva o Minho e quem o vem visitar. E viva o Minho. E viva o Minho. Oh. E viva o Minho e a cultura popular. Toda a gente. E viva o Minho. E viva o Minho. E viva o Minho e quem o vem visitar. E viva o Minho. E viva o Minho. E viva o Minho e a cultura popular. É fácil. Vamos lá. Essas palminhas. Estamos prontos. Toda a gente comigo. E viva o Minho, e viva o Minho, e viva o Minho e quem o vem visitar. E viva o Minho, e viva o Minho, e viva o Minho e a cultura popular. E viva o Minho, e viva o Minho, e viva o Minho e quem o vem visitar. E viva o Minho, e viva o Minho, e viva o Minho e a cultura popular. No Minho a música é boa e o baile está presente. Canta qualquer pessoa, é alegre toda a gente. Bebe-se bom vinho verde e dança-se o folclore. Beija-se atrás da parede e a comida é do melhor. E viva o Minho, e viva o Minho, e viva o Minho e quem o vem visitar. E viva o Minho, e viva o Minho, e viva o Minho e a cultura popular. Mais alto. E viva o Minho, e viva o Minho, e viva o Minho e quem o vem visitar. E viva o Minho, e viva o Minho, e viva o Minho e a cultura popular. E essas palminhas. No Minho há tradições que tendem a terminar. O lenço dos namorados e do sargaço apanhar, da desgarrada a cantar e os viras e malhões estão-se a perpetuar. E o público na realização multidões. E viva o Minho, e viva o Minho, e viva o Minho e quem o vem visitar. E
e viva o Minho, e viva o Minho, e viva o Minho e a cultura popular. E viva o Minho, e viva o Minho, e viva o Minho e quem o vem visitar. E viva o Minho, e viva o Minho, e viva o Minho e a cultura popular e as bolinhas. Terminamos assim as canções com um malhão à moda do Minho. E vocês? E viva o Minho, e viva o Minho, e viva o Minho e quem o vem visitar. E viva o Minho, e viva o Minho, e viva o Minho e a cultura popular. E viva o Minho, e viva o Minho, e viva o Minho e quem o vem visitar. E viva o Minho, e viva o Minho, e viva o Minho e a cultura popular. E viva o Minho, e viva o Minho, e viva o Minho e quem o vem visitar. E viva o Minho, e viva o Minho, e viva o Minho e a cultura popular. E viva o Minho, e viva o Minho, e viva o Minho e a cultura popular. Obrigada! Muito obrigada e até já. Obrigada. Imos pedir que, como o xurado aínda non rematou, Liliana, Simao... Liliana, queremos falar con vostede. Queríamos falar... Liliana, queremos falar con vostede. Mentres non entra o xurado, para explicarlles un pouquiño. Falabades antes de regueifa, de Cantares ao Desafío, de Desgarrada. Por explicarlle un pouquiño a xente cal é a igualdade ou a diferencia que pode haber. Há mais de igual do que de diferente. Há 5 anos atrás, tal como a Desgarrada, a regueifa estava a cair. A Desgarrada, no Minho, também estava a cair e para a maioria dos portugueses o que era a Desgarrada, quem fazia Desgarrada era algo que não era bom, era parolo, como dizemos lá. Hoje, 5 anos depois, a Desgarrada está mais viva do que nunca, assim como a regueifa aqui na Galiza, eu acho que está mais viva do que estava há muitos anos atrás. Por isso, é isso que há em comum. Primeiro, estava a morrer e agora está a ganhar vida, e a forma como acontece também é muito parecida, porque é o improviso em rima, ou seja, temos de ter o dom do improviso e depois ter um vocabulário sem fim para conseguirmos terminar as frases a rimar. E no meio disso tudo tem que ter lógica e, se possível, piada. Por isso, eu acho que entre a regueifa e a Desgarrada há muito de parecido, embora tenha começado por um motivo diferente. A regueifa vem de um pão tradicional, que é o vosso, que era distribuído nos casamentos e também nas festas da Galiza. E no nosso Minho, o improviso não nasceu propriamente de um pão, nasceu nas romarias, nos arraiais, e nasceu há muitos anos atrás, que no campo, enquanto se faziam as colheitas, brincavam com quadras populares e outras improvisadas, e isso veio de gerações em gerações até aos palcos onde se canta hoje a nossa Desgarrada. Antes era só no terreiro, agora é também nos grandes palcos das romarias e arraiais do nosso país, e agora também, além fronteiras, aqui na Galiza. Chegaremos aquí. Chegaremos a eso. Abrimos esta noite a Irmandade. Chegaremos a ocupar espazo en prime time en televisión. Pedimos que non vos vaiades moi longe, seguiremos falando igual un pouquiño, pero agora imos a escoitar entón esa decisión do xurado. Gracias, un aplauso para Liliana e para Simao. Muito obrigada pela oportunidade, pelo convite. É um privilégio enorme poder estar a pisar este palco e unir assim laços mais uma vez entre a Galiza e o Minho. Obrigada. Gracias. Obrigado. Xurado. Ben, o xurado está que... En pé. Que nos sentimos mal porque aquí isto sempre vai ser injusto con alguén porque hai moitísimo... Mira, vou vos dicir unha... Perdón pola interrupción. Sí. Mira que eu paso mal aquí. Pero prefiro estar aquí
E non hai. Sí, é que non lembramos que fora tan difícil esta decisión. Dende logo, 14 persoas hoxe aquí e ademais as persoas que vides por primeira vez vides con moito cargo. É moi difícil isto. Entón, xa de antemán sentimos que algunhas persoas non poidan pasar á final. Gustaríanos poder facer outra volta, pero igual nos botades fora, porque imos fora de tempo. Entón xa non me lío máis, pero de verdade que é moi difícil isto. Entón, parabéns a estas 6 persoas. O primeiro nome que imos dar vai ser o de Suso de Xornes. Suso. Segundo nome, Lupe Blanco. E o terceiro nome, Xairo Derbón. Insistimos, parabéns, a calidade a nivel discurso, a nivel musicalidade desta noite é increíble, esta tarde noite é increíble. Pois, gracias, xurado. Sabemos que é difícil que dean un paso adiante Suso, Lupe e Xairo. Continúa. Será a orde de participación tamén. Sí, agora comeza, farán algo individual, 6 coplas individuais, vale? Pois tal e como están colocados, o tema escollédelo vos entre estos que hai aquí, vale? Vou vos deixar xa un micro para cada un. Solo este tema. Sí. O conflicto Palestina-Israel. O mundo non lle está a prestar a atención que debería. Pois 6 coplas sobre este tema, vale? Despois... Queredes ir? No. Non, que despois... Pilla mal. Xairo sería o primeiro, sí, porque para despois eles saiban... Pero son as 6 aquí. Claro, 6... Eu comezo-che agora nunha rima contenida. Eu son vos o Donald Trump, a Israel e Palestina. Vese que aquí xa vai mal. Ai, que grande lo quería. Ti pode ser Israel, a el non lle prestan as judías. Mira eu o que che canto, mais agora pego un brinco. Non se presta atención, parece o 45. Mais eu tiroche agora, mais con esto xa che duro. Alcalde sabelo ben, o conflito cae de Maduro. Mais con esto xa termino, éncheme de emoción. Viva Palestina libre e por sempre al trinón. Vale, gracias, Seixi. Seguiría, era Lupe. Lupe, tu quenda. Trump, presidente de Estados Unidos, quere comprar Groenlandia. 6 coplas. Bueno, se lle dan gratis igual... Se lle dan gratis, dices. Igual non a compras, claro. É un tema complicado que xa me dá min preguiza. É cantar de Donald Trump non me fai moita alegría. A cousa hai que contala, porque esa é moi rancia. Veu un da ultradereita, quere comprar Groenlandia. Pensade nese homiño, por dicilo de bo modo. Non lle forro la cabeza e quere mercalo todo. Dicía antes aquí, e xo canto a voz
vaise que puñer en pé. Eu non sei se xa remato, pero dixo improvisando, coa palabra e a rejeifa hai que facer un comando. Para loitar nese home, e xo dixo de antemán, perdo toda a educación que te jodan Donald Trump. Gracias. Suso, xa ten micro. Sí. Ai. Queres as gafas, Suso? Poderá un día a inteligencia artificial substituir a un regueifeiro? Ui, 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 ui. Ui lo que le han dicho. Vou vos contar unha cousa que non vos pareza mal. Hoxe teñen a tomada ca inteligencia artificial. Pero nunca sucedere, xo dije aquí de primeiro, que por moito que te inventen, sustituir un regueifeiro. Porque hai unha cousa clara, cal que dicilo decente, non vale de aparatos, hai que exprimir a mente. E cando facemos isto, vou contar o que nos pasa, facémolo no momento, isto non traemos da casa. Dino aquí os compañeiros, cantando no camarín, podían estar aquí calquera, a igualito que a min. Anque digo outra cousa, e repito nun momento, non se trata de tecnología, trátase de entendemento. E se non é que ve agora, porque iso xa non se mete, mandaronme cantar 6, xa debo levar unha 7. Creo que ahora sí. Gracias. Suso, eu pídoche disculpas que eu sí que o trouxen da casa. Pero, a ver, hai niveles, bro. Fran, chegou ese momento de a sí. última decisión do xurado de 3 a 2 persoas. Decidides que 2... Vos poñedevos en que quen o vai pasar mal hoxe, vale? Despois. Pero, claro, tendes que dar 2 nomes que serán os que pasen á final. Téndelos. Sí. É duro. É complicado. Escoitamos, sí, xa o tendes que... É complicado. Pero estades sufrindo de verdad, eh? Sí. Mirade a fiebre e a má seda. Un termómetro na sala. Un segundo. Sí. Un segundo. Sí. Necesitan sair un momento. Debe de estar complicado. O xurado, xa vos vou dicir o que vai facer. Vai chegar á porta, vai nos tirar os 2 nomes e automáticamente delos ver correr por aí para arriba. Vale? Nin saludar van. É unha decisión difícil, o nivel moi alto, máis regueifeiros que nunca, que é un motivo pois para estar felices. Por certo, cando dixen antes que o pasaba mal aquí arriba, os nervios previos, quero dicir que aquí un o pasa de pinga, vale? Isto é un... Vale, que acabo de ver o meu jefe aí. Onde todo transcorre de xeito improvisado, case todo, polo menos nos levamos algo de guión, pero eles non levan absolutamente nada. Ou non? Non sei se lles podemos preguntar, e mesmo os nenos, pois, mentras supoñemos que virán en un minuto, pero como están igual a vivir... Micrófonos. Esa noite, non sei se algún rapaz ou rapaza da escola pode... Vou poñer aquí no medio. Decirnos que tal o está a pasar, que lle parece ver, pois, por aquí hai alguén. Primeiro ele, despois vou por aquí por atrás. Como estás a ver este
espectáculo. Ben, paseino ben. Pasáchelo ben. Aínda nos queda un pouquiño, vale? Quédanos esta última decisión final. O xurado xa entrou, pero sí que vamos a escoitar tamén como pasaron por aquí. Ai, quen será? Quen será? Quen será? Quen será? Está expresando él o que están sentindo aquí. Encantoulle. Atención, nenos de curta idade presenciando un espectáculo de que levamos case... Empezamos algo máis tarde da hora, pedimos esa paciencia, un espectáculo que dura, isto é regueifa. Estamos de acordo en que vamos un pouco tarde, que todos queremos ir a despedir a de Paco. Vale? Que pecha hoxe, sí ou no? Estamos todos pensando no mesmo. Pero se al final xa sabedes, isto é regueifa, é difícil controlar tanto os tempos, así que, Fran, escoitamos ese veredicto. Os dous finalistas desta noite serían... Pedimos ás 3 persoas que se ergan. Suso de Xornes. Suso. Pode ser. Lupe Blanco. Lupe Blanco. Aplauso para Xairo. Se non me falla a memoria. Parabéns, Xairo. Ahora non hai inteligencia artificial. Agora queda unha regueifa clásica entre dúas persoas. Subimos a 6 minutos neste momento final e agora a decisión será vosa. Presenzaredes esta regueifa de 6 minutos, despois daremos os recoñecementos, os diplomas, e nese tempo vos pensaredes e a continuación emitiredes o voto mediante esas tarxetas. Mira o xurado, que relajación agora, que xa... Agora xa... Ide ser vos. Agora ide ser vos e dicimos vos cartolina verde, se vos parece, para... Lupe, xa que está de Lupe verde, para que vos acordedes, e cartolina vermella para Suso, vale? Eles regueifarán 6 minutos, despois entregaremos os diplomas e a continuación emitiredes a vosa valoración, vale? Empezamos, tal e como estamos, Lupe e Suso, 6 minutos, tema absolutamente libre, vale? Comezamos. Quero pedir un aplauso aos compañeros, compañeras. É Alberto Liñares. Fran, eu digo unha cousa, que ti rollo tes barato. Antes presentaba cañotas, pero ti és máis barato. Non te vayas po outro lado, que ainda vai a ser peor. Podes vir pra aquí, pra diante, sas coa no presentador. O rapaz non o fai mal, por si ti non o sabías, pa iso non rompa a cabeza 2 horas cada día. Cantaba todos os xoves, estaba eu ali regueifando, eso si non conseguín que fora improvisando. Pero había unha trampiña, que eu non digo malas vidas, esta iba che pa radio, polo babas escribidas. Era o que nos faltaba, préstademe atención, deba ser que aquí o mestre mira na televisión. Porque che digo unha cousa, a máis semejante lindeza, eu se me poña a cantar e pa sacalas da cabeza. Voume meter que son autoridade.
Voume meter eu daquela que echa unha barbaridade. Xa quere cambiar de tema, ven para as autoridades. Porque estou ben da Valentín, isto clase clama a Dios, levas así 5 anos e non te fartes de nós. Pois non se debe fartar do revés e do dereito, cas que leva escoitando xa pode ser regueifeiro. Tau da Lara cheu de Carballo, como cando o bicho ten 2 xuntos, son de distinto partido, pero o Papa os 2 xuntos. Non quería contar ca regueifeo que ten na tertulia moita riña, pero aquí levanse ben. Porque teñen unha cousa que non mo tomen a mal, pero van vivindo bien a conta do personal. Date conta dunha cousa, que isto sí que xa ten mérito. Sentouse aquí o Daniel e marchou no seu emérito. E indo tu ben pensando eu, vou vos dicir a verdade, pero para entrar de concejal xa me paso alguna edad. Era o que nos faltaba, e non vivo na inopia. Eu creo que aquí o Suso quereche vivir de moca. Eu entro no concello, porque isto clama a Dios, valme calquera partido, o caso é venganos. Xa o estaba imaginando, e non me costa traballo, montamos nos un partido, regueifeiros por Carballo. Pero temos un problema, antes que veña a vixilia, como nos conocen ben, non nos votan nin a familia. Témolo que ir pensando, creo que as hai peores. Eu podo ser alcaldesa, ti ministro de Exteriores. Sí? Ainda te digo outra cousa, para que non perder o vicio, eu vou che indo de chofer e tiro-te en calquera sitio. Ti pensa un anaquiño que dicilo xa me presta. Se gobernan na Regueifa, 4 días son de festa. Tamén vos digo unha cousa, que non se engañe ninguén, pistas imos facer poucas, derrollando a dedes ben. Por aí si que andar ben é que dicilo xa nos presta. Pistas iban a ser poucas, pero máis campos da festa. Festa hai que facer abondo, que nós temos boa fama e non andamos con tonterías, sempre nos ca panorama. Xa me tocou ese tema e entendo un pouco desto. Eses cantaban co pleiba, nós cantamos en directo. Ai, digo-vos unha cousa, e vou no dicir de verdade, logo inventamos o pleiba, iso logo se andará. Xa o estaba imaginando, e dicilo é de lei, xúntote con Lavariñas e de los 2 de DJs. Eu estou pensando unha cousa, sin cambiar o repertorio, pero ainda penso outra cousa, por non ir aos velatorios. Pois agora que o digo, eu só si que ben o quero. Cantamos as comunións, tamén bodas e enterros. Imos ao velatorio, cantamos ali un momento, e se cadra pasou unha cousa, marcho morto máis contento. Tédelo que ir pensando, que é unha barbaridade, e facémolo nós xuntos, non con esa que hai. Por eso tate tranquila, que todo o que vou a pousa, sou morto quer ir contento, cantolle calquera cousa. Agora que o estou pensando, canto eu e xa neste lado. Inda queres traballar e xa está jubilado. Porque teño un problema, arde entendelo o labore, que eu non me aguanto quieto, que nacín traballadore. Non pode ser esa cousa que non pasa a diario. El traballador non é, que este home foi funcionario. Gracias. Moitas gracias.
Acabou esta regueifa de 6 minutos entre Suso de Xornes, Lupe Blanco, e agora terán uns minutiños para pensalo. Lembramos, cartolina... Hasta ahora estabades a gusto, tranquilos, claro. Cartolina, 10 minutiños, imos rápido. Cartolina verde para Lupe, cartolina vermella para Suso, ideo pensando. Pensadeo, E mentras iniciamos, xa digo, 10 minutiños de recoñecementos. Imos co recoñecemento anual destes premios, desta Catedral da Regueifa, que é o noso valedor ou valedora da Regueifa. Fran, é un galardón que premia... Que premia o traballo dunha persoa ou un colectivo en prol da regueifa e, polo tanto, da lingua. E vai no entregar Luis Veiga, xefe de eventos de Lago de Galicia. Desvelamos quen se trata e somos breves. Vigués, músico, produtor, historiador musical, autor da investigación e libro Repente Galego en datas moi temperás cando todo este renacemento, este milagre, aínda estaba por facer. Ese seu compromiso coa improvisación, cos distintos xeitos, permaneceu sempre tamén como director da editora A Central Folk, na que a cultura popular, esta que hoxe nos reúne aquí, pois sempre atopou un xeito de espallarse. E, ademais, dunha maneira moi coidada. Falamos de Ramón Piñeiro Almoiña, que suba, por favor, a recoller ese galardón. Gran aplauso para Ramón Piñeiro Almoiña. Recibe ese diploma. Ramón recibe ese diploma, esa boneca e recibe tamén, como é tradición, Ramón, no mundo da regueifa, Ramón, vai baixando. Unha rosca, un pan, como era a tradición na regueifa, forno novo de Carballo. Gracias. Poderás con todo. E agora pedimos que suban ao escenario a Valentín García, secretario xeral da Lingua, e Daniel Pérez, alcalde de Carballo, porque entregarán os diplomas aos participantes no apartado de exhibición. Imos por escolas. Chamamos, Fran, a Escola Semente, verdade? Roy Souto García e Xoel Maneiro López. Eses... Roy e Xoel, un aplauso. Poden quedar aí porque pedimos que se sumen Leo Salgado Ponte, Candela Alvarellos Rodríguez Navas, Sabela Nieto Ures, Xan Nieto Ures, Marité García Castro, Amalia Rodríguez Seoane, Pedro Fernández Pichel, Celtia Vázquez García, Gael Ferreiro Puga e María Bello Cambón. Escola de Regueifa de Carballo, o futuro da improvisación oral. Achegadevos un pouquiño adiante, por favor. Roy e Xoel tamén para unha foto de familia das escolas. Toda esta xente das escolas aquí preparados para unha foto chula. 12 representantes do futuro da regueifa en Galicia, Escola Semente, Escola de Carballo. Un aplauso para eles. Gracias. Poden sentar os rapaces. Non poden sentar Valentín e Daniel, por favor, quédense con nós. Porque vamos coa entrega de diplomas aos participantes no concurso. Estáse ben aquí arriba. Comezamos, Fran, por quen? Pois, por favor, Cristian Gómez. Cristian Gómez Mesa.
Mani Braga. Para, que aquí xa sabes que somos de improvisar. Necesito un micro improvisado. Un micro. Necesito un micro improvisado. Mani Braga, perfecto. Número 3, Fran. Óscar García. Óscar García. Por fin. Carme del Once. Ten cuidado, Óscar, que miro que lle pasou do Federico. E despois non podía sacar cervezas del. Quique Esteves. Quique Esteves. Xairo Derbón. Continuamos, Quique. esperamos por Quique. Alberto Liñares. Alberto Liñares sí que está. En que momento desapareceu Quique? Bueno, cousas que pasan na improvisación. Moi ben. Nuria Penas. Nuria Penas. Vieito Lobariñas. Foto, Vieito. Foto. Alba María. Jessica Nantón. Eu son Jessica Nantón, pero dixo bolo de primeiro. Hoxe trouxen esta camiseta pa honrar os regueifeiros. Na terra de Coristanco que o dixo de primeira, que grande mestre foi Guillermo da Rabadeira. E non quero rematar sin facer outro mero, que reciba un grande aplauso outro José de Severo. E agora sí que marcho e xa deixo altavoz. Recordade sempre, amigos, quen estuvo antes ca nós. ¡Brava! Moi ben. Esa mensaxe que queda. Antonio. Xairo Derbón. Veña, va. Con esto vou a acabar. Aguantei cheo hasta o fallo. Ai, pobre triste de min, pensei ganar en Carballo. Necesitábamos ata Antonio de Xornes tamén, pero debiu de ir con Quique Esteves, Antonio de Xornes. Saltaches Antonio de Xornes. Antonio. É que, como non o vexo... Na de Paco estará. Estará de Paco. Xa marchou. Pois esperamos... Faltan Quique e Antonio, claro. Faltan Quique e Antonio. Pedimos a Valentín e a Daniel
que esperen aquí un pouquiño, se vos parece. Bueno, a ver, que se está na de Paco de verdad, igual tedes que esperar un pouco. Podémonos ir buscar despois. Despois, a ver, Bueno. a ver se mentras. Teñen clara... O público está ansioso. Eu pido a todo mundo que se achegue adiante para escoitar este veredicto entre Suso e Lupe, que se acheguen tamén adiante. Imos precisar un membro do xurado para que nos axude a identificar a ollo a cor que máis impera. Necesitamos xente aquí que axude a contar, basicamente, porque... Poñedevos aí no centro, por favor. Bueno. Suso e Antonio Quen sube a aquí á botarnos unha fronte. man? Domingo Blanco sube a botarnos unha man para ver esa visión do público que tivechedes. Domingo vai facer de notario. Sí, de notario. Recordamos, a tarxeta verde era para Lupe Blanco, a cartolina vermella para Suso de Xornes. En 3, 2, 1. Veña, va. 3, 2, 1. Manteñan erguida. Verde que... Como vedes, Domingo? Creo que tira máis a verde. Eu creo que tira máis... Tira máis a verde, non? Tira máis... Sí. Tira máis... Verde. Tira máis a verde, estamos todos... 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 25, Tira máis a verde, non? 27, 30, 35, 40, 40... Aquí 60 roxos e aquí... Desempate, piden... Ainda non tiveche de regueifa, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 26, 30, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40... Aquí outros 60 e pico. 60 e 60. E verdes, ergan, por favor. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 25, 30, 35, 35, 40... Hai máis verdes. Está moi igual. Hai quen pide un desempate. Hai máis verdes que... Quereríades un desempate de verdade? Bueno, parece que o verde está un pouco por encima do vermello. Aínda que vermellos hai moitos, merecidamente hai máis verdes. Entonces lembramos, cartolina verde era para Lupe Blanco, cartolina vermella para Suso de Xornes. Temos, por tanto, gañadora dos Premios Galegos da Regueifa 2026. Queredes dicir algo? A cousa máis bonita que pode pasar é, bueno, aparte de ver toda esta rapazada aquí no palco, futuros regueifeiros e regueifeiras, o máis bonito que pode pasar é ver o Auditorio de Carballo aquí cheo por 5º ano consecutiva. Entón, non é que gane ninguén, quen gana aquí hoxe é a Regueifa. Así que un aplauso grande para todas e para todos. Lupe, hai máis xente aquí que na carpa do Rego da Balsa no fin de ano, Isto é ver un sí. auditorio cheo escoitando Regueifa é realmente para estar contentos e orgullosos. Pedímoslle a Suso que reciba o seu segundo premio da man de Daniel Pérez e Valentín García.
Suso para recoller ese segundo... Vanche dar algo, pero a mí gustaríame que dixeras algo a maiores, claro. Suso, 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 Suso. Xa viste o resultado, todos quedamos xuntados. Resulta que agora as mulleres ganan en todos os lados. Gracias. Eso tamén, Suso, para ti. Arrascasidi. Bueno, pedimos... Vamos cas fotos, vamos cas fotos. Pedimos que suba ao escenario tamén, unha vez remate esa foto, a Xosé Ameixeiras, delegado de La Voz de Galicia en Carballo, que, como sabedes, este certame está organizado por La Voz. El entregará o primeiro premio a gañadora deste ano, Lupe Blanco, tamén da man de Valentín e de Daniel. Lupe Blanco, como son 3 persoas a entregar un premio, este tamén, un para cada un. Non collades tanto peso, só un, Lupe Blanco, gañadora da 5ª edición dos Premios Galegos da Regueifa. Non marchedes, dallo micro. Ai, Eu vale. quero dicir unha cousa. Falaba estes días con Vieito e decía el, isto non é unha rivalidade, isto é pasalo ben. Obviamente a tradición di que ten que haber quen se leve a boneca, e aquí estamos. Felicidades a todos. Espero que o pasarades a metade de ben camín. Para o ano que ven, se non me chimpan desta, verémonos aquí outra vez. ¡Feliz 2026! Patricia Blanco, grazas! Gracias. Por acompañarme sempre, porque senón... Eu sí que quería decir, Fran, se mo permitides, que hoxe é un día de festa. Estamos moi contentos de vervos a todos aquí neste pabillón cheo. Damos por rematado. Levamos unhas horiñas aquí pasando ben, así que... Vai dar o remate Liliana. Vai dar o remate Liliana, como non. Liliana, falamos por favor. de festa, non vos levantedes. Aplauso para o fin de festa e gracias a todos e ata o ano que ven. Liliana Simao, un placer tervos aquí con nós esta noite. Obrigada. Ora bem, meus amigos, aconteceu há uns meses, no domingo à desgarrada, pela primeira vez uma desgarrada internacional na televisão. E assim como a Lupe cantou comigo na televisão, eu gostava que a Lupe cantasse agora connosco. Pode ser? Lupe? Então vamos cantar 2 mulheres mais uma vez e depois se calhar o Simão ainda entra para acabar connosco. Mas agora uma grande salva de palmas para a Lupe e para o Suso. Suso. Ora, a nossa Lupe é uma mulher que está pronta para tudo. É regueifeira e é agora cantadeira. Por isso, ao ritmo da concertina, essas palminhas. Boa noite, boa noite. Boa noite, boa noite. Em Carvalho a primeira vez, também vim para saudar, trazer o que é português e
vez. Dai uma salva de palmas, que eu não vim para fazer pranto. Para a vencedora da regueifa, palmas para a Lupe Blanco. Daquela eu vou cantar, daquela eu vou cantar. Chaman-me a regueifeira, mas hoxe aquí en Carballo xa son eu a cantadeira. E gosto das portuguesas, que xa son boas regueifeiras. Vim fazer as brincadeiras, vim fazer as brincadeiras, com ideias aceleradas, e assim as cantadeiras realizei ninho de mãos dadas, para tudo preparadas. Vou-vos dizer num segundo, antigamente era diferente. Vou-vos dizer num segundo, umas palmas para as mulheres, que elas é que vão mandar no mundo. E teño eu que cantalo, e teño eu que cantalo, e xo fago con cariño. Convido eu a Oliana e o Simao a Bergantiños, iremos coa desgarrada a Quinta do Santoiño. Recebo-te com carinho, recebo-te com carinho, que és uma mulher atrevida. Vens lá ao nosso Minho, onde serás bem recebida. Como hoje na Galiza, eu me senti muito acolhida. Hay que dar la despedida, hay que dar la despedida. E xo digo de antemán, pois unha salva de palmas aquí a estes que fan. E a Galicia e o Porto xa somos povos irmáns. Unimos duas tradições, não vos vou dizer que não. Partimos para as conquistas a honrar nossa tradição. Mantemos vivas conquistas, umas palmas a quantos estão aqui todos os repentistas, regueifeiros e regueifeiras. Eu represento o folclore e no centro a Lupe Blanco, que de todos é a melhor. E já está! Obrigada! Lupe, Simão e Liliana Oliveira. Obrigada. Unha foto de familia, por favor, todos xuntos, adiante, todos. Muito bem. Os nenos diante, por favor. Olha, vamos tirar uma fotinha aqui com luz. Sí, aí. Non sei se me está escoitando. A chegada vos, por favor, para unha fotiña.